Na Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos e benvidas ao Baleiro Perfecto, este espazo singular no tempo, sobre todo no tempo, máis que no espazo, pero seguimos vivas e vivos, que iso é importante despois dun breve lapso de tempo. Para nós, en realidad, foron 4 días, para vos, os subintes, o mellor foron 4 meses, pero non importa. Esta é a maxia dos viaxes no tempo. Sexa como for, hoxe temos aquí o trío Tenrura, o trío particular. Empezamos presentando, como sempre, a Alba Rozas, compañeira. Que tal, Charlie? Todo ben? Como vai Estás a todo? gusto? Estás aí no... Queres contar algo da túa vida neste momento? Nada, moi contenta porque xa son mamá e moi contenta do resultado electoral. O que comentábamos, en 4 días fuches mamá, non pasaron 4 meses, isto é todo No. unha trama. Adiantouse todo. Entouse todo. E logo temos, por suposto, ese sorriso inconfundível do noso amigo Guillermo Rodicio, compañeiro. Que pasa, Charlie? Claro, a xente non valora que cando pasamos preto dun burato negro, para que a vos cheguen os programas a un ritmo normal, temos que gravalos seguidos, temos que gravar 10 programas seguidos. Sí, claro, non nos apetece, e despois, claro, pasaron meses entre medias, sí, pero para nós foi media tarde, sabes? Sabe como esta movida, non? A hora da merenda, tío. Esta pequena maniobra vai nos costar 75 anos, non? En plan, ali... Exactamente. Ali, no. En Gargantúa. Claro, Bueno, nos... se non por esa regla de 3, o embarazo de Alba é un rollo alien, sabes, se durou 15 minutos. Tampouco foi así, Tampouco foi así. Bueno, eu estou encantado estes días porque, en fin, entre que se desvelou por finalmente o misterio este do ovni de Roosevelt, non, por parte do goberno dos Estados Unidos, e que aquí en Galiza pois temos un goberno por fin nacionalista grazas a nosa presidenta Ana Pontón, pois creo que estamos na liña temporal correcta. Creo que seguiremos nesta... Pois esperemos que moitos anos, non? Que é algo maravilloso. E sempre hai que estar onde un quere ser feliz. Neste caso do Baleiro Perfecto, pois estamos onde somos máis felices. Dito isto, temos un programa por diante, xa sabedes, isto é un programa de ciencia ficción e fantasía, e hoxe ainda non podo desvelar non de que vai. Estou tendo que ler o guión para saber como eran as seccións desto, porque estes 4 días foron durísimos e nunca... durísimos, e non me acordo moi ben como era. Entón, agora vou poñer unha cita, non? Que vai ir acompasada deste tema, vos lo explico para por se alguén está perdido. E nada, poñemos aquí unha cita, escuitamos pode ser unha canción, pode ser unha escena de película, xa sabedes, e logo xa desvelamos o tema. Pata, pata, mira, hija. ¿Qué ocurre? Habla más despacio. Haz tu pata, bota, mira, hija. Piensa un poco antes de pronunciar. Tú has roto la promesa que le hiciste a tu hija. ¿Qué? ¿No le prometiste a Lisa que le ayudarías a coser su disfraz? La has hecho llorar. Y yo lloré. Y a Maggie le dio la risa. Es tan maja esa criatura. El disfraz del Estado. Ay, me lo olvidé. Lo siento mucho. E por se alguén está preguntando, imos falar de disfraces, sí, e por se tamén alguén está preguntando, non temos disfrazado a Pablo Pesado de home invisible ou home silencioso. Non o temos hoxe connosco, agardamos recuperalo no futuro, como sempre o recuperamos. Pero, efectivamente, disfraces, non? Eses vestidos, esas roupas que nos poñemos por riba en ocasións especiais ou non tan especiais, iso depende xa un pouco do que intentaremos falar diso, non? Desas liñas que separan o disfraz de outros elementos, de outros uniformes diarios, pero vaya. Como sempre, por vez primeira, a primeira sección do programa, xa sabedes, en fin, imos contar as nosas primeiras veces con isto. Alba, cal é a túa primeira experiencia cun disfraz ou a anécdota en concreto que queiras contar no referido aos disfraces? Pois eu non recordo a primeira vez miña cun disfraz, pero sí que teño fotos de nena pequena vestida de payaso, que non me fan gracia ningunha, a verdade.
Entón, nalgún momento alguén tivo a ben disfrazarme de payaso e pintarme, pois iso, nariz encarnado e estas cousas. E eu saio Ajá. chorando, entón é bastante desagradable de ver. É o payaso Encántame. triste, non? Ese existe no No, imaginario. eu estoume rebelando contra a imposición do Perfecto. disfrace. Encántame imaginarme esta historia con Alba Cabecire pequena, pero non de cantos anos. Imagínome con 10 anos perfectamente xerar Moito máis memorias, pequena. pero decidiu borralas do seu cerebro, sabes? Pode ser. Sería de 3 ou 4 anos, son fotos, eu non recordo nada, pero as fotos son eso, a quen se lle ocurre ademais sacarme unha foto cando estou ali chorando, que non teño, notase que non teño ganas de nada diso, en fin, pois esa debeu ser unha das miñas primeiras experiencias con disfraces. Concreto. Bueno, Guillermo Rodicio, ti, como é esa experiencia? Bueno, a miña primeira experiencia con disfraces me acaba de vir agora como un flashback ao contar Alba a súa, que hai unha foto miña de pequeno que tampouco recordo, onde estou disfrazado de torero. E E máis, é unha foto lamentable a todos os niveis, ao nivel de que a miña avoa odia moitísimo esa foto, non tanto porque vai disfrazado de torero, que no fondo entendo que é unha conspiración para facerme quedar mal, sabes, como intentar a miña foto de narco, con narco, sabes, no futuro. Senón que eu, cando nacín como un mes e medio antes de tempo, e os 2 primeiros ou 3 primeiros anos de vida era moi delgado, estaba moi delgado, sabes? Entón, é como unha especie de torero que acaba de sobrevivir sabes, unha especie de naufraxio ou algo así, non sei. Dá moita peniña, é unha foto lamentable. Iba a contar outra cousa, pero creo que me vou quedar con esta imaxe do torero famento, como metáfora da miña relación cos disfraces, por algunha razón. Curioso, dende logo. Eu vou contar dúas anécdotas. Unha miña real e outra que non é miña, pero tamén é real, pero é da miña irmá. A primeira, pois a miña, eu acordo de ir ao colexio, non? Porque ibas disfrazado do colexio, e ir de Darth Vader. En plan, que debeu ser o disfraz máis guapo que tiven na miña vida, directamente. Sabes, desto que me acordo que incluso valera así certo carto e tal, pero eu dixe, non, eu non sabía nin que era Darth Vader, que isto é algo tamén un dato interesante. Simplemente eu dicía, eu tiña, pero sí que sabía que ese tío era o malo da Guerra das Galaxias. Vale, o sea, había como un imaginario popular xa creado dende os 8 anos, conforme... Non si sabías quen era Darth Vader. Non, porque non vi as películas, pero sí sabía que, bueno, esto da Guerra das Galaxias, esa cousa que había aí, pero eu non vira aínda. Ou creo que non, o sea, eu por lo menos non teño lembranza diso, pero bueno, iba de Darth Vader, tal, ali o malo da Guerra das Galaxias. E iso sí me acordo de ir ao colexio con isto, coa espada láser rosa e todo isto, estaba moi guapa, a verdade. E logo, pois, lembro unha nota que me parece graciosa, que miña irmá tamén de pequena, creo que era o mellor o seu primeiro entroido con cierta conciencia, e como que estaba moi animado ao principio por ver o entroido, non? Porque vamos, Ariña, que vamos a ir ao entroido, tal, pero empezou a ver xente disfrazada e doulle a hostia de medo. A hostia de medo. Entón empezou a chorar e tal, como que traumatizado total, non? Entón a miña familia, como destas ideas, non? Pois en palas, pois decidiron pois levar na furgoneta e metela dentro da furgoneta, aparcar moi preto a furgoneta dentro, o sea, preto da praza, non? Onde estaba ali como a festa de disfraces e tal, e aparcaron a furgoneta e ela dende a furgoneta como vendo ao resto de xente dende fora e a xente chegándose, dando allí no coche, que eu pensei que era unha escena ainda máis terrorífica, non? Realmente do que... Claro, non? Como que... Es medo, vou-te encerrar e vou encerrar dende a furgoneta, ves, non? Como unha falsa seguridade, pero a xente, claro, chegabas a saludala, o cal eu creo que provocaba unha situación moitísimo máis tensa. Creo que me parece unha anécdota preciosa de como funciona o entroido e de como... a tua irmá agora viaxa ao estranxeiro de cada entroido. Sí. Entón, como é estas cousas de solucións lamentables, sabes? Sobre como solucionar algo, e non creo que esa para nada a solución. De encerrar nunha furgoneta a ninguén e que dende a ventanilla de atrás, ves, non ten sentido. En xeral, encerrar nunha furgoneta é mala solución. Mala solución, casi sempre. Pero sí que me fai gracia que no fondo hai este entroido que non é a primeira vez que vin que a xente, como que hai xente que si de pequeno que lle ten medo aos disfraces, non? Ou non recoñece, ou que... Como que a xente, eu polo menos creo, nas cidades non tanto, polo menos na miña experiencia, pero como nos pueblos que se leva moito de disfrazarse, pasaría...
non dicir quen és, non falar, e facer como máis bromista, ou polo menos en Palas para min era moito máis cómico Entroido nese sentido de, pero quen é este tío? Había que intentar adiviñalo, ibas, sabes, de ronda normal, non? Tomando uns quintos, pero non falaba, facía bromas, pero estabas como involucrado aí, a xente intentaba recoñecer, non sabía, confundíase, ese tipo de cuestións que sempre me pareceu moito máis entrañable que o Entroido urbano, que en xeral me parece bastante máis aburrido que o... Bueno, na que Coruña, joder, por exemplo, o pai da miña moza tenme contado historias de que el tiña ata 3 disfraces, en plan, e baixaba disfrazado dunha cousa, cando o descubrían volvía pa casa, se disfrazaba de outra cousa, ata que o descubrían outra vez, sabes? Era esa idea forzadísima. Todo o tempo a gracia era que non soubese a xente quen eras. Quen era, exactamente, era unha máxima. Mola Iso está moi ben. Logo, a lo mellor, pues, falaremos destas cousas do Entroido daqui un pouco. Tampouco vamos dedicalo ao Entroido. Ademais, creo que hai xente mellor que coñece a antropoloxía deste sentido. E xa estamos mal de tempo. O sea, pensamos sexto antes do Entroido e agora xa pasou o Entroido. Xa pasou e a celebrar outras cousas. Pois bueno, ata aquí as nosas primeiras veces. Un segundo. Xa que non está Pablo, lanzolle unha luva de duelo á audiencia. Poñedes nos comentarios posibles disfraces para Pablo Pesado e fago eu chopeos. Collo unha foto de Pablo e fago chopeos para disfratalo de cousas que nos diga a audiencia e fago un fío por debaixo en Twitter de disfraces de Pablo Pesado. Correcto. Non sei, como un mecanismo de bullying para que volva. Bueno, pois estaba pensando, por certo, por rememorar escenas do pasado tamén, Guillermo Rodiz e máis eu, e máis Salva tamén, coincidimos no Culturgal, non? Creo que foi a última vez que realmente estivemos xuntos, e ali hai algunha foto incluso foi dese... onte pola tarde, basicamente. Sí, exactamente, hai apenas 3 días e gardo unha lembranza especial diso, e dou as grazas a Lobeira por invitarnos a falar un cacho ali. Pois xa mandamos aquí tamén. Mandamos a luva de agradecemento a todo o mundo que nos recoñece, non? Porque hai que presumir de que a xente nos recoñece de cando en vez, non? Como estrelas de rock and roll. Fora bromas, bueno, isto non sei, aquí, o sea, non me a conto de nada, estamos falando aquí igual. Pero ainda outro día topeime cun colega, estive un pouco falando con el, e me dixo que a rapaza coa que iba preguntoume quen era ese rapaz, a voz soname moitísimo. Dios. Son unha puta estrella da radio, chaval. Humildad, valors, non? Valors. Bueno, vamos a lo. Veña, poñemos aquí a intro que xa sabedes, que son esta fermosa melodía dende Cowboy Bebop. Alba Rozas, compañeira, pode vostede proceder a definir a movida. Temos por diante uns cantos minutos de definición. Pois a ver, o primeiro que temos que facer é falar do disfrace, que segundo a RA, dicionario con autoridade onde haxa, pois é un vestido e máscara que se utiliza nalgúnas festas e sobre todo no Entroido para mudar de apariencia e evitar que sexa recoñecida a persoa que o leva. Entón, eu quixen falar un pouquiño de Entroido, non sei, igual me pasei, senón xa me cortades vos, e o que fixen foi pois recoller dúas fontes distintas que son un artigo de G-Ciencia. Esperade, chicos, é que eu teño un problema. A primeira, joder, por fin, pensei que íbamos a tardar máis en ter este momento de... Sí, esperade, sinto. A ver, é que eu estou soa na casa con neno. Sí. Oye, estamos a favor totalmente da... Non debía estar soa na casa con neno, nin contaba con isto. Pero que nos estamos a favor da conciliación. Consideramos conciliación isto... absoluta. No, pero é que isto non... O sea, quero que o saibades. O sea, aquí tiña que estar outra persoa conmigo, que era meu pai, pero que lle fallou o coche. E non puido vir. E entón, pois, é o percal que me atopei. O neno estivo dormindo todo o rato e agora non sei por que non está dormindo. Entón, bueno, pasamos... Un cameo. O trío Tenrura máis un. Entón. Claro, é que cuarteto Tenrura, chaval. O problema é se pon a berrar, sabedes? O sea, bueno, ti atende aí e nos damos ya a lingua aquí cando se precisa. O sea, Marcos chega ás 9. O sea, así que a partir de aí xa non hai problema, pero Nada, nos estamos a tope. Oye, se queres, atende aí e agora nos interrompes. O que falabas da definición conste que a mí me parece certamente adecuada o de creo que hai dos partes aí, unha é claramente mudar a apariencia de habitual. E dúas, a de non ser recoñecido de algún xeito, que me parece acaído.
Faltaría tamén engadir, que logo creo que engades, non, o tema da temporalidade. Creo que o disfraz non o podes levar todos os días. Creo que tamén hai unha parte de sorpresiva ou que rompe o de diario. Por lo menos para min, a hora de falar de disfraz como tal, falo. Iso é diferencia dun uniforme, por exemplo. Ou dun, por exemplo, cousa, non? claro, o sea, un samurái vai disfrazado, penso nos tempos, do samurái. Un samurái vai disfrazado, non, leva un uniforme, non? Nunca podría ser un disfraz, inda que hoxe nos podamos disfrazar de samurais, non? Creo que rompe esa idea do uniforme frente ao disfraz, non sei vos que vedes aí nesa... Sí, tes toda a razón. É unha diferenciación que se te pos moi en serio é moi dubidosa. É moi dubidosa pode ser. Porque ata certo punto eu teño a sensación de que nos estamos disfrazando todo o tempo. De que Entendo. cando te vistes de determinada maneira porque vas a ir a traballar é un elemento de disfraz, igual que o disfraz ten ese elemento de vestirte de algo ridículo porque o vas a pasar ben. O disfraz que entendemos máis claramente disfraz, non? Como dentro no núcleo duro da definición. O resto de vestimentas máis ou menos codificadas comparten moito desa mesma idea de disfraz na medida en que como que adaptas a túa persoa a imaxe que estás proxectando a través do teu... Ir de traxe a unha boda que nunca vai de traxe, non? Queres comentar, por exemplo? Sí, por exemplo. Ou de repente colles un novo traballo que te obliga a ir de traxe e tes que vestirte de traxe e pois estar, ou sacas as oposicións de bombeiro e cada vez que te vistes de bombeiro empezas a desenvolver unha nova parte da túa personalidade, sabes? O teu bombeiro non existía e está íntimamente ligado a ti vestirte de bombeiro, non sei. Pero aí a mellor entra en xogo a obrigatoriedade, non? Este tipo de cuestións, non? Porque normalmente que quen se disfraza fai na voluntad. Un bombeiro non escolle o uniforme, non? De traballo. O da boda sí que podemos discutilo, non? Que se hai algo social que vais ou menos vai detrás, hai xente que non vai, etcétera, por suposto. Pero sí que denota certa o disfraz, creo, ou debería levar certa voluntariedade, non? Unha escolla persoal do que queres ir ou do que queres... Bueno, pero se nos poñemos así tamén, joder, as propia norma social do entroido obrigache a disfrazar. Pensei no agora, porque pensei no. O sea, é como hai un rito aquí que te obliga a disfrazarte, a vestirte de outra cousa. E aí me parece que hai un matiz bonito que normalmente cando falamos de entroido en galego pensamos na festa, pero unha das acepcións de entroido é o propio disfraz. En plan, vas de entroido, vas disfrazado. O entroido en sí mesmo é o disfraz. Entón, a diferencia entre disfraz e festa está como moi solapada. E había outro elemento interesante sobre eso que comentabas ti, de que a veces é difícil distinguir cando unha cousa é disfraz e cando uniforme. Tamén unha experiencia persoal, pero que me parece moi reveladora, que era unha vez estábamos de festa en... Bueno, quedaba ainda 15 días para o entroido, non? Pero estábamos de festa en Coruña e xa había xente disfrazada. Estábamos na época da universidade e había unha persoa andaluza facendo Erasmus en Coruña. Recordo que saíra de festa connosco e lle parecera fatal porque un amigo noso se vestira de sevillana para o entroido e lle parecera moi mal, en plan, como, pero este non é esta roupa non é roupa de entroido, esta roupa non é un disfraz, sabes? En plan, como que vai de mexicano, non? Ou de asiático ou... xa, tío. Non, eu creo que ten máis que ver con que son os traxes, bueno, é como se alguén vai disfrazada de gaiteiro. O sea, é algo que ao mellor para unha persoa de Sevilla pódese ver así, como se nos vemos a alguén pois disfrazado de gaiteiro. Son estes traxes vinculados ás identidades de certos lugares e a certas tradicións que non se conciben como puramente de entroido ou de carnaval. Entón, eu podo entender esa reticencia. O sea, claro, pero igual que a nos parecería ridículo baixar o martes de entroido disfrazado de gaiteiro, en plan, que claro, faz? efectivamente. O que pasa é que sí que eu tamén creo que o da sevillana comercializouse de tal forma que eu creo que o que se vende como disfraz efectivamente é un disfraz, xa trascendeu calquera tipo de... Non é un verdadeiro traxe sevillana, evidentemente. O sea, non, é como o resto de disfraces, non? O disfraz de enfermeira nunca é un disfraz de enfermeira.
Claro, pero é un pouco raro, exactamente, porque Ou estas cousas. a unha enfermeira non lle parece mal que vayas disfrazada de enfermeira, sabes? Non sinte que lle esteas facendo a apropiación cultural da súa profesión. Non, porque realmente xa é algo que aparte de que chega un punto en que non teñen nada que ver, sabes? É como o Porque disfraz de policía para mulleres. Non vou facer ningún comentario máis, pero xa todo o mundo está visualizando ese disfraz de policía para mulleres e non ten nada que ver co uniforme. sexy, sexy, sexy. Sin Claro, os comentario. disfraces. Bueno, aí Entón, a mellor hai diferenciación, non, entre a propia, porque falábamos así de coña, non, a apropiación cultural, é que eu creo que o de Sillana é un tema cultural e o do outro son profesións, non? Estamos falando así e tal, que creo que pode haber unha, bueno, é que aquí entra dentro xa incluso da liña vermella mental que cada un se poña nestas cousas de me ofende ou non me ofende algo. Pero eu normalmente nestas cousas digo, disfrázate, sabes, digo, me da igual, sabes, o sea, non... Claro. Sí, lo sei. Pero que sí, entendo, pareceme interesante, é unha todo o que dinámica, comentas, é unha non? dinámica un pouco extraña, porque por definición o disfraz está intentando molestar ou parodiar. Entón, non sei, como é como se Mike Myers fai unha película sobre sevillanas, sabes? E che parece mal que parodie bueno, é que é unha peli parodiando, entonces pues, é normal que sexa un ridículo, non sei. Bueno, sen máis. Seguimos, sí, Entonces, dale aí, Alba, Era siga un aí. apunte, era un apunte. A ver, voulle dar, que agora parece que podo. Pois nada, eu botei unha ollada a un artigo de Ciencia, o de Entroido, unha demostración por reducción ao absurdo, e tamén outro artigo que me pareceu moi interesante de los carnavales como bienes culturales intangibles, espacio e tiempo para el ritual. Vouno resumir, non? Pero en principio, claro, discútese moito sobre a orixe do Entroido. Eu isto tamén teño discutido con compañeiros que din que se virá ou non virá da antigüidade clásica, das dionisíacas gregas, das saturnais, das lupercais, das bacanais. Bueno, basicamente serían pois rituais de inversión. Isto é moi discutible, hai xente que pensa que non Sí. pode ser porque que veñan dali, porque hainos en distintos lugares de Europa, cada un coas súas particularidades, entón é como algo que se xestou ao mesmo tempo e que sería unha tradición pagana que ten que ver coa chegada da primavera, da fertilidade dos campos e estas cousas, non? Pero sí que hai xente pois que defende que da antigüidade clásica. Sí, E que é un claro, pouco dubidoso porque a mínimo que leas, por exemplo, as Saturnais romanas tiñan un elemento extremadamente sexual, o sea, moito máis sexual do que os nosos entroidos, é que eu moito creo máis. que igual se absorbeu ou se asociou, porque hai veces tamén que se fala do entroido de aquí e que se relacionan certos disfraces coa luxuria ou do oso de Salcedo, eso cheguei no a ler no artigo que digo, e realmente, a ver, o oso tampouco parece un animal como, non sei, que na cultura popular asociado coa luxuria, un animal que hiberna a metade do ano. Non, eu creo que ten máis que ver con iso, de que chega a primavera, a fertilidade dos campos que se relaciona con esa estación, eu creo que ten máis que ver con iso, non? De agora o mundo desperta e reprodúcese, máis que coa luxuria ou con algo así máis de carácter sexual. Iso Sí, pero é sí. a miña O sea, opinión. que non significa que non poida existir ese matiz tamén Claro. noutras festas de entroido, o que cuestiona un pouco a liña xenealóxica de relacionar coas festas romanas é que, joder, se son certas as fontes, as festas romanas sí que tiñan o elemento sexual no medio, o sea, Sí. era o importante, o sexo. O sexo No, non e era... aparte o desmadre era levado ao extremo. Pero bueno, eu creo que non tanto dai, eu non me parece, non é unha tese que me convenza moito. A min tampouco, sí. Despois tamén sí que é certo que defenden que, bueno, pois durante a Idade Media e o Renacemento que se recuperan... Non, eu non creo que se recuperen, eu creo que porque di que se recuperan vinculados á liturxia cristiá, non? Como a contraposición á Coresma, de ímonos desmadrar antes de entrar nesta etapa de pureza, de xaxún, etcétera, etcétera, non? E ímonos opoñer á cultura oficial durante esta época. E isto di o Bakhtin, que é Mikhail Bakhtin, o crítico ruso. Eu o que creo que sucede é que a Igrexa non deu absorbido, o sea, non deu eliminado esas tradicións, pasa un pouco como o capitalismo, entón regurxitas. Bueno, son tradicións paganas que podían existir, pois eso, vinculadas á fertilidade, etcétera, etcétera. Entón a Igrexa o que fai pois, é regurxítoas e regurxítoas de tal maneira que o que fago é poñer o foco no que a min me interesa, que é a Coresma. Entón, Sí. como contraposición, para Sí. xa ir chamando a atención. E absorbo iso que de outra maneira pois non dou eliminado, non? E Sí, sí, claro, sí.
esta idea de que durante o entroido ou o carnaval pois elimínanse no entroido entran as normas do entroido e as figuras do entroido peliqueiros, etcétera, é para garantir esas normas. Que pasa? Que no carnaval, que en principio tamén é unha cousa un pouco separada do entroido, pois eso, as xerarquías, a autoridade, o statu quo habitual desaparece e montanse unha alternativa, non? Unha alternativa, un mundo alternativo, utópico ou unha liberación transitoria. Bueno, a eliminación das relacións xerárquicas. Podemos ir criticar o cura, podemos ir criticar a quen sexa, a figuras, etcétera, ou podemos ir dar os vivas a tal da parroquia de non sei que. Entón, claro, é este momento que eso o que sucede despois é que o statu quo volve, non? Deixámosche este espazo para que fagas o que che un pouco algo diferente, pero no fondo ata que punto iso non está reforzando as relacións xerárquicas, non? Que xa existían previamente, non? E Sí, nada, o sea, o día de festa é día de festa porque o resto de días son ordinarios. efectivamente. Exactamente. E son destas festas, bueno, este momento do ano tamén no que nos desmadramos porque o resto do ano está consagrado a Deus, non? Un pouco así. E sobre todo marcado polo inicio da Coresma, non? Entón, bueno, eu neste artigo que digo sigo a Xosé Ramón Mariño que di pois que o controido é o momento do mundo ao revés e o que está mal visto facer o resto do ano, pois faise durante ese tempo por oposición ao Coresma, non? Que é o tempo da penitencia, da pureza e de pedir perdón polos pecados. E é unha demostración tamén de reducción ao absurdo, non? Porque se durante o que víamos antes, se durante todo o ano as persoas fixeran trasnadas ou pecasen de gula, luxuria e preguiza, pois o mundo non funcionaría, non seguiría o seu curso. Entón estas son as condutas que se representan no entroido e aparte parece ser que tiña tamén un componente pedagóxico porque remataba o entroido e era xulgado e condenado porque se prolongase no tempo, pois eso levaría ao desastre. E aproveitase para xulgar o que se fixo mal durante o resto do ano. Aquí, eu, desde o meu punto de vista, aquí o que se ve é a pegada cristiá, non? Esa utilización cristiá do tempo de ven a primavera, entón volvemos a ir, volvemos a facer cousas. Etimolóxicamente tamén a palabra entroido parece ser de Ana Boullón, que está relacionada tamén coa Coresma, porque significa ven de entrar, basicamente, ven de intrudio, entrudio, por Dios, de introitus en latín, e que significa entrar e que ten variantes como antroido, entruido ou entrudio. Entón, é iso, pero realmente pois, en elementos xudaicos, pagán, sobre todo, e aquí temos diversas figuras, o sea, entre máscaras e disfraces, e de máscaras falarei, porque despois quería falar tamén do cine de terror e das máscaras, e aquí temos moitas máscaras e disfraces, non? O peliqueiro de Laza, o cigarrón de Belín, o felo de Maceda. Eses parece ser que representan a parte animal do ser humano, realmente tamén o que fan durante os entroidos, porque eu estou vino e vivino cando fun tocar, é que hai que seguir as normas do entroido. Entón, métense contigo, porque normalmente, además, o entroido móvese na dicotomía entre conservación dunha identidade tradicional, etc., antiglobalización e o turismo, que é outra dicotomía. Entón, bueno, é interesante esa postura e normalmente o que fan é iso, existe unha serie de regras do entroido peculiares de cada lugar e se non as segues é cando veñen a por ti, ou polo menos isto foi o que vivín cando ia tocar. Eu tamén vos direi que nos encerramos nunha furgoneta porque hai en sitios no entroido Ribeirán, se non recordo mal. Segunda persoa encerrada nunha furgoneta no que levamos de podcast. Pero de xeito voluntario porque empezaron a tirar formigas. E a ver, eu entendo que forma parte do ritual, e forma parte da festa, e forma parte de tal. Pero non podes aspirar a tocar toda a tarde rebañada en formigas e vinagre. O sea, tamén hai que ser realistas. E hai certos traxes aos que non se poden botar. Como para tocar nesas circunstancias. Claro, é que hai certos traxes que tampouco resisten as formigas e o vinagre, tamén vos lo digo. Entón, pois iso, que bueno, que teñen a súa función, non? De as normas, sexan cales sexan, non son as habituais, eso desde logo, non son as do resto do ano, e hai que mantelas. Tamén parece ser que, segundo este antropólogo, que ten que ver coa parte animal do ser humano, non? Que a parte animal do ser humano e por iso tamén levan elementos de animais. E tamén terían que ver con representar a carnalidade. O que pasa é que a min
para min aquí dáselle un toque sexual que para min o entroido non ten, pero bueno, a través dun animal en abstracto, non? O sea, que era o que sucedía tamén nos autos sacramentais da Idade Media, e tamén habería animais concretos como do oso de Salcedo, pero eu xa vos digo que a min eso pareceme máis co chega a primavera e a fertilidade dos campos que con luxuria. E logo están as representacións dos demos, que está así, non? É o tempo dos demos, frente ao resto do ano, o que é tempo de Deus, o entroido é o tempo dos demos. Entón aí estarían pois, os boteiros de Viana do Bolo, as pantallas de Xinzo de Limia, despois tamén as madamas e os galáns de Pontevedra e Vilaboa, non? Que se poñen todos guapos porque hai que resaltar esta beleza física, etc., que tamén viña un pouco en relación coas culturas gótica e románica, e tamén a carnalidade, non? Por aí. E despois as máscaras dos xenerais do Illa, que, representan tamén o mundo ao revés, porque son un exército satírico que, en principio, simboliza... Este señor di que é a rivalidade entre parroquias e a defensa da propia, pero realmente eu, polas experiencias que tiven vendo estas representacións do entroido, o que fan é a unificación entre parroquias, porque van facendo os vivas entre as distintas parroquias, e viva fulano e viva mengano, e fulano e mengano non son ninguén, é un pouco esa unidade con respecto ao resto, non? E esa particularidade con respecto ao resto. Aí vexo a dicotomía entre, pois eso, unha resistencia identitaria fronte a procesos de homoxenización e para preservar a tradición, pero tamén a capacidade de adaptarse ao cambio social. Pareceme que ten o entroido que falaba antes Charlie do tempo, non? Porque é iso, que se move na dicotomía entre identidade e valores de uso e o cambio, que neste caso vería marcado polo turismo. Aquí é en todas partes, o do turismo. O entroido de calquera lugar, os cambios veñen tamén determinados por iso. E non sei, isto é todo o que se me ocorreu, chicos. No, dixeches demais, o sea, joder, tiña como apuntes polo medio, pero vías coa directa metida e... joder, cando falabas, por exemplo, do da relación esta especie de dicotomía que claramente é intencionada por parte da Igrexa de colocar o entroido como un escenario temporal e acotado no tempo xusto antes da Coresma para reforzar en realidade tamén a idea da Coresma, que é un mecanismo de control social e que é máis complicado convencer a xente da Coresma que do entroido, non? Sí. Recordo, hai un artigo moi bonito en Mazarelos onde exploraban un pouco a revista Mazarelos de Historia e Divulgación, que seguro que coñecedes as nosas ouvintes, onde exploraba un pouco a idea das filloas como unha especie de parodia da hostia na comunión. Parece unha cousa super bonita de idea, que non ten por que ser nin certa nin non certa, pero é tan potente como idea que sempre que se fala dese asunto imagínomo. E sí que hai como un pequeno ritual de doblar a filloa para comela, sabes? Ten unha cousa paródica en sí mesma, sí. Claro, eu aquí de todo... Nada, eu aquí de documentado, claro. Estamos centrando moito no entroido e habrá xente que nos escoita, non? Non é valeiro entroido, tamén. Claro, que é normal, que eu entendo que nos paremos moito porque os nosos disfraces do día na nosa imaginario popular relacionamos o disfraz co entroido ou coa festividade ou co que sexa, non? É normal, non? Eu acepto totalmente esa idea, pero recoñezo eu que ademais eu son un pouco malo no entroido, creo, fun a moi poucos entroidos de Galicia, refírome aos tradicionais, non sei vos, que o mellor estades máis nestas lides e coñecedes máis, pero é como unha conta pendente que teño eu dura, non? De ir ao que falábamos todos, a Xinzo ou a Cobre, a calquera sitio, vaya, eu realmente aí teño unha débeda coa cultura do país, vaya. A ver, eu sí que fun, pero eu, pues, non sei se por decir, por cuestións profesionais, non? A min sí que me cadrou de ir tocar a varios entroidos tradicionais. A min sí que me cadrou. Tamén vos digo que agora tamén vas tocar ao Samaín, que en realidade é Halloween, e tampouco ten que ver con... tamén a xente disfrazada, quero decir que parece que é unha cuestión o que decías ti, Charlie, só do entroido, e non, realmente hai moitas festas de disfraces máis, ao final saenche por todas partes. E despois todo
toda esta operación, pero sí que é certo como que intentan marcar un impasse, non? Cada vez que poñemos disfraces, porque estou pensando Claro. que agora tamén para as despedidas de solteiro, solteira e estas cousas tamén a xente se Pero, claro, disfraza. é que isto onde quería tamén decir que creo que por norma xeral creo que claro, cando chegou o 2 a Maín, non, como decías tamén Halloween e tal, creo que triunfa porque que unha das cousas máis divertidas do mundo é que creo que disfrazarse. Quero dicir, hai xente que o mellor o detesta, vale? De acordo, opinión, dicotomía, vale. Pero eu creo que en xeral, como non nos vamos a apuntar a unha festa onde hai que disfrazarse e facer por aí liadas, sabes? Saír disfrazado, pois por que non? Claro, eu entendo que a xente se suba ao carro moi rápido, é moi sinxelo, non é... Claro, non é como esta festa supón que hai que andar 42 kilómetros. Bueno, pois entón non, sabes? Igual que facer unha maratón e dixes a xente, non me suba a este carro. Pero o de disfrazarse pasalo ben, pois creo que sí. Entón disfrazar, eu recoñezo que me parece unha actividade polo xeral, super divertida, onde realmente tamén hai un punto, ademais, que o que máis admiro, que é o roleo, de cando vas disfrazado realmente meterte nese papel, que é super divertido, non? Non é só ir disfrazado de pirata, senón que é beber actuar, facer como un pirata, non? Pon aquí a profesión X ou o disfraz X, e creo que parte da graza absoluta do disfraz. E bueno, que os disfraces que ademais, pois que nos rodean, non? Quero dicir, ao final se analizas as obras de ficción, a fantasía, pois, claro, están por todas as partes, non? Aquí podemos diferenciar e seguir afondando nesta relato ou debate entre disfraz ou uniforme, non? Pero todos os superheróis, por norma xeral, teñen un disfraz, non? Ou moitísimos deles, como veremos logo afondando no pozo, que creo que podremos afondar máis, non? Pero ahora, para definir a movida, quero dicir, abrir a porta a ese sentido, non? Donde ver o disfraz como algo moito máis amplo e moito máis presente do que poidamos pensar. E creo que, sobre todo na fantasía e na ciencia ficción, o disfraz é omnipresente. Sí. Pero bestial a un nivel demencial, non? É dicir, por exemplo, penso no Señor dos Anéis. Vai Gandalf disfrazado de mago? Quero dicir, porque só os magos van como él, non sei se me explico. Só os magos van de magos, sabes? Claro, porque, bueno, os homes van de todo un pouco, tal, pero por que ninguén leva o gorro de mago? Ou a barba de mago, o bastón? Por que só Gandalf é o único personaxe, xunto con Saruman e xunto con Gandalf, que é un... Non sei se me explico, non? Dame a idea de... Os hobbits disfrazaríanse de Gandalf cando tiñan unha festa, non sei, non? No entroido da comarca de que se disfrazan. Claro, non? Faime moita gra pensar niso, non? Pódense tres hobbits un encima do outro se disfrazan de Gandalf, sabes? Claro, non? Ten sentido, non? Como incluso, si, por certo, que se disfrazou de Gandalf tamén o defenestrado Rueda, non? Sí, que non logrou. Para min foi a causa pola que perdeu as eleccións. Pois probablemente. A min, fora bromas aquí, quero decir, ningunha broma con isto, disfrazouse de Gandalf el Gris. Que me parece loquísimo, sabes? Como o tipo que chama a xente gris e se disfrazou de Gandalf. Pareceme que hai moita lectura aí que a xente pasou, quero decir, que Tremendo. Sí. E bueno, non se poden pervertir os grandes ídolos, non se poden mancillar. Ai, no. O entroido literalmente para Que eso, va? Alba. E logo, pois... Bueno, pero despois ven o karma, sabes? Despois o entroido ven a Cuaresma e aí é onde ten consecuencias. Entón, como estamos xa neste punto, non? Perdón, sí, fala, Rodi. No, sí, simplemente a min é certo que non é un baleiro entroido, que é un baleiro disfraces, pero sí que me parece moi acaído facer toda a definición de disfraces a partir do entroido, porque agora que vamos a facer o Afondando no Pozo vamos a ir explorando as diferentes obras ou ideas sobre os disfraces, pero creo que precisamente por como explicou agora Alba, case todas esas ideas de algunha outra maneira están no entroido, na festa do entroido, non? Aparece o disfraz como unha maneira de ocultar a túa propia identidade, está o disfraz como unha maneira de subverter a orde preestablecido, está o disfraz como plot twist, que é un pouco o que eu penso que é a razón fundamental de por que os disfraces aparecen tantísimo en xeral nas obras de ficción, porque son como un mecanismo que te permite facer un xiro de guión a caído en calquera momento, non? Xa non o tiña apuntado, pero se me ocurre agora xa a propia na Odisea, que cando chega Odiseo a illa vai disfrazado de que iba disfrazado de pastor de ovellas ou algo así, non? Para que non o recoñecesen os pretendentes, non? Porque lle permite facer o reveal. En xeral o disfraz te permite facer ese xiro de guión que queda moi lucido e que queda como de bo guionista e podes aproveitalo todas as veces que queiras. E todas esas cousas, todas estas potencialidades que ten o disfraz e que son aproveitadas pola ficción están no entroido. O sea, esta idea de
festividade complexa e que ten un montón de matices e que non queda claro de onde ven, é precisamente porque está intentando aproveitar todas as posibilidades dunha cousa tan interesante como é disfrazarse. Total. Pois sí, pois sí. Moi Pois sabias nada, palabras. eu creo que podemos ir afondando no pozo, que xa estamos así na beira, e vamos aló. E logo desta melodía, tío, non hai como... tiña un día que facela ti, sabes, en vez de poñer nada, non? Como intentar facela nós, non? Así a capela, en diferentes armonías, ademais, non? Como complicando moitísimo asunto. Como podemos empeorar o baleiro? Perfecto. Sí, non? Como ir a... Isto había... Eu tiña un grupo de amigos que tocaban punk, e sempre dicíamos que cada bolo que facían non era mellor, era peor co anterior, non? Entón era como moi gracioso, era como unha caída hacia cara abaixo, no sentido de que cada vez tocaban peor aqueles colegas. Sempre pensei que podíamos aplicar a mesmo no baleiro, non? Cada vez ir a peor, non? Literalmente ata que non se recoñecía. Ese primer programa foi increíblemente goti. Bueno, Alba, queres ti empezar abrindo melóns así o show e pa diante, e imos falando. Sí, a ver, eu o primeiro que se me veu á cabeza cando propuxemos o tema do baleiro foron as pelis de terror. En xeral, non é un xénero que eu consuma, tamén quero dicilo, porque tampouco vou profundizar moito, porque non sei, eu non é o meu favorito. Pero sí que é moi chamativo, non? Mais cando a xente se disfraza, pois Pennywise, o payaso de It, a máscara de Saw, a máscara de Scream, Freddy Krueger, o sea, toda esta parsimonia que hai, toda esta parafernalia que hai arredor das máscaras e do terror, non? Cando hai ese personaxe que o xénero, ai, como se chama, que agora non me sai o nome. Slasher. Os xéneros slasher, que é como, vale, van a aparecer asasinos con máscaras, con coitelos, a películas como Halloween de John Carpenter ou A Matanza de Texas, non? A Monxa Balak, todas estas cousas, non? Que en que medida pois representan pois unha parte a subversión do statu quo, das normas, das leis que permiten pois a convivencia, a vida, etc. E para logo reforzar realmente ese statu quo, non? As leis humanas para esa xente deixan de ser aplicables porque a máscara o que simboliza é precisamente iso, que non son aplicables as leis, que está por riba da lei e, por tanto, está por riba do resto, pero no fondo é o resto dos protagonistas loitando contra iso e no fondo a máscara pois é eso, a digresión ou a... non sei como decilo, pero o que permite ao final reforzar o statu quo, a mensaxe que estás mandando ao final pois que o statu quo está ben e que é o que nos permite vivir e convivir a todos. Sí, joder, é interesante porque nunca pensara, pero verdadeiramente a máscara é casi un elemento de esencial do slasher. O sea, prácticamente é case unha obriga, non? E penso que ten como dúas finalidades no xénero slasher. Unha é de novo, que te permite o plot twist. Creo que o exemplo máis mellor deso é Scream, non? Onde, bueno, xente, pequenos spoilers de Scream. Se non viches a peli, salta de 30 segundos para adiante, non? Pero que te permite ese momento de descubrir que onde pensabas que había un asesino, en realidade hai dous, ti estás todo o tempo intentando descubrir quen das personaxes é o asasino, e cando se fai o reveal de que en realidade son dous tipos, empregase o disfraz para facerte ese pequeno xogo, ese xogo mental, ¿no? Onde calquera pode ser o asasino e en realidade calqueras poden ser o asasino, ¿no? E penso que ten outro elemento que vai un pouco na liña do que comentaba Alba, non? De colocar o asasino como fora da realidade, fora das normas sociais, que se consiga a través de máscaras como moi impersonais, non? Conseguir que o asasino non sexa nin claramente un humano, senón como unha especie de cousa parecida a un humano que, bueno, comparte algunhas das nosas dos nosos costumes e das nosas maneiras de vestirnos, pero que ao final non ten expresión facial, non o ves sufrir nin expresar ninguna emoción, simplemente está detrás de unha máscara que o convirte en anónimo, non? Eu penso que vai un pouco por aí. E ademais unha boa máscara fai nacer un bo personaxe, non? Eu creo que parte do éxito que se converte en iconas, non? Falamos da máscara de Scream, de Screamface, non?
Pero tamén a máscara de eso de Michael De Myers, Anonymous, de Anonymous, falamos da máscara de Saw, ¿no? Que se volveu tamén así como, bueno, o moneco, non? Máis ben, logo a xente fixo máscaras, pero tamén estaba tutoriais para facer máscaras de só con papel maché, o sea, En serio? non, pareceme Sí, boísimo, sí. non? Quero dicir que unha boa máscara Leatherface, non? Da Matanza de Texas. É importantísimo, creo. Parece trivial, pero hai unha genialidade, non? Detrás desa idea. E tal. E ademais, normalmente, bueno, hai que diferenciar, non? Non ser os slasher ou non. Freddy Krueger non ten máscara, é así, non? Pero, inda que logo a xente poida disfrazarse, pero sí que creo que afecta a súa cara, non? Como que se lle ten que dar o terror polo terror na cara, e logo ademais ten algún significado ou algunha cousa, pero sí que funciona moi ben. No terror, a máscara o que distita para a identidade fundamental nos thrillers, non? De quen é ou quen pode ser. Que hai debaixo da máscara de Mike Myers, non? Hai algo, hai... Eco. Non hai nada, é o terror, que ademais no caso de Mike Myers é o terror polo terror, non importa, non? Incluso esa é interesante tamén, a de Mike Myers, perdón, como non importa quen é Mike Myers. Que non importa para nada, é o puro terror, non? Ademais, creo, había un documental, creo, falando de como se creou Mike Myers, non? Como tal, e como naceu esa idea, era divertida porque era ese punto de o terror polo terror non é nada, é totalmente anodina esa máscara, sabes? Non é expresión, non dá medo per se, pero sí que o dá, é absolutamente unha cousa de... Estaba aí, creo que ademais atopa, bueno, teñen como varios modelos, logo lixen pero non é un proceso destes tipo crear un monstro de Predator ou de Alien, non? Que é moito máis complexo, é outro bastante máis natural o de Mike Myers, pero moi fan das máscaras no cine de terror, e sobre todo porque creo realmente que xeran iconas. Eu que son moi fan desto da cultura popular, é genial, non? E dá ademais pé a disfraces medianamente doados por se alguén necesita Galaxia. Exactamente, un apoio aí, efectivamente. Sí. Dentro destes, penso que paga a pena mencionar separadamente o payaso de It, porque dende a perspectiva da idea do disfraz é verdadeiramente unha cousa rocambolesca, porque é un alienígena disfrazándose de payaso, e o payaso en realidade é un humano disfrazado, é como 3 capas de disfraz cara atrás. O tipo está se disfrazando de persoa, esa persoa se disfraza de disfraz de payaso, e en realidade ese payaso disfrazado de persoa é un alienígena disfrazado. E podes meter ya a cuarta de que é nun universo propio de Stephen King, ¿no? Como que está conectado con outros libros e tal. Recoñezo que Stephen King, a min King, creo que é un dos tíos que peores finais construe do mundo, eso de entrada. Pero logo que ten unhas putas ideas boísimas de orixe, sabes? Esa idea é tremenda. En xeral, el, non? É un tipo que fai estas ideas que a de It pareceme boísima, de decir, joder, o que estás comentando, tío? O sea, hai unhas capas aí moi boas, pero logo a idea de It ou a idea de outras novelas del pareceme sempre de top, non? De decir, joder, que bo eres, tío. En plan, de ademais pares ideas cada pouco, quero decir, e sigues parindo. Pero el nesa idea esa idea do terror pareceme demencial a cabeza de Kim para parir ideas, vaya. Seguindo un pouco esa línea, pareceme un pouco a Gaiman, no sentido de que as novelas de Gaiman me parecen como que son ideas moi boas, pero despois a execución me deixa un pouco frío. Sabes, pero bueno, pode ser. Mantenme metido porque como que o material de fondo é tan fascinante que aínda que a novela xa un pouco pedestre, pois, joder, me aguanto, sabes? E con Stephen King me pasa un pouco parecido. Teño a sensación de que as ideas son moito mellores que a execución en xeral, pero bueno. Quería introducir tamén eu aquí, aparte, por romper un pouco, por abrir outro melón que se me ocurrió ahora que non teño nin no guión, pero que era o disfraz non, o mellor está, non o vin, pero que era o disfraz tamén na idea das películas de ladróns, unhas películas ou unhas obras de ladróns, non? Que xeralmente os ladróns é un recurso fundamental tamén aos magos del disfraz, non? Como por aí, non? Que é verdade, non o tiña notado por aquí, ahora pensei, porque pensei en Ocean's Eleven, en concreto na terceira película, non? Que hai un momento que se disfraza dun, como, da igual, non? Pero podemos aplicalo en como se chama esta a francés, Lupin. Sí. E tal que está, pero en xeral está moi relacionado o do ladrón, co tema do disfraz, ou non tanto, claro, eu aplicabas ti, non é tanto un disfraz estrafalario, senón a mellor o disfrazarse de algo anodino como un segurata ou como un vigilante dun museo ou un xogador de rugby, digo así, profesións ao azar.
para meterse nun sitio, sabes? Entrar... Charlie, 5 máis, danos 5 máis. Para ver como funciona a miña cabeza, non? De como podo pasar de repente de un museo a un xogador de rugby. Xogador de rugby. No, estaba pensando nunha escena en concreto dunha película que sí que van disfrazados de xogadores, non? Pa roubar unha maleta. Pero, que por certo, vi un disfraz, ahora tamén, falando de xogadores de rugby, vi un disfraz de xente da Sociedade da Neve, avión incluído, que me pareceu de menciar. Joder, A qué todos boa, os... tío. Sí, desto que dis que bo, non? Porque, oye, isto está evidentemente máis que superado, pero boísimo. Simplemente direi iso, só como apunte. E nada, simplemente pensei dos ladróns agora, xa por non afondar, pero pensei dos ladróns como exemplo tamén paradigmático do ladrón que se disfraza e que con iso accede a todos os putos lados, non? Inda que a veces o disfraz é terrible, non? Pero entra, non? Eu tiña apuntado nesa liña de disfraz como unha maneira de camuflaxe, que no fondo tamén o é. Un exemplo que me parece moi bo que é o videoxogo de Hitman. Non sei se xogaches. Sí, que rozo ridículo, sí, totalmente. Sí, porque o tipo un mazas de 2 metros cachas e rapado que se pode disfrazar de calquera cousa, sabes? Plan, disfrazase de, non sei, de repartidor do globo ou de tipo que sirve nun McDonald's ou de sardiñeiro, de mayordomo que sexa. Eu, desde aquí o apuntamento de Hitman, xogade os Hitman 1, igual ese está o 2 e o 3 están boísimos. Eu só xoguei o 3, non xoguei máis que o 3. Vale, pois. Se só 2 ou 3 é un xogo que eu non sabía, eu cheguei tarde da serie Hitman, pero son para gozar, pero un nivel descarado, e o disfraz forma parte fundamental do xogo, o sea, non podes... Fundamental, o sea, unha mecánica absolutamente metida que roza o humor negro, como di aquí Guillermo, porque é verdad que non ten xeito. Ás veces... Matar os notas para disfrazarte deles, sí que esa é segunda. Claro, pero é boísimo, sin dúbida. Sí. Pois ben traído, Gustou modo asesino. É que non dista desa profesión, asesino ladrón, estas cousas que se disfrazan para introducirse, non? Nun sitio de incógnito, sí. Sí, e outro exemplo de ladróns que tiña apuntado na miña cabeza, porque non está no documento, é xusto o contrario. Son os ladróns que se disfrazan estrafalariamente para, eu creo, conseguir como unha escena icónica. E é, estaba pensando nos ladróns de Le llaman Body. Non sei se recordáis esa peli de Le llaman Body de Keanu Reeves e Patrick Swayze. Non recordáis esa peli? Eu non a vi, sei que existe, pero eu non a vi. Como pode ser que tanta xente non vise Le llaman Body, tío? É unha destas pendentes, porque sei que é un clásico, joder, o sea, non máis non é mala e tal, eu sei que existe, non... A ver, é unha peli malísima que pero non é mala, a mí a xente dime que non é mala, dime simplemente que pero non é mala, que tenga o seu encanto temporal de ver o pasado un pouco. Pero que dá toda a volta inteira e de repente volve a ser boa, sabes? Ese xiro. Bueno, a trama de Le llaman Body non ten nin pés nin cabeza, porque basicamente é como que Keanu Reeves é un policía de incógnito que se infiltra nunha banda de surfeiros que son ladróns de bancos, vale? O sea, é que como podes dicir que iso é malo? Vete que xa estás, tío. Boísimo. É que joder. E a cousa pola que estás falando Le llaman Body no Valeiro de Disfraces é porque estes surfistas para atracar os bancos deciden poñerse como máscaras grandísimas e super exageradas de presidentes dos Estados Unidos. Entón, pois un é Nixon, outro é Reagan e tal e cual, sabes? Parece maravilloso. É que parece que non sei por que dices que algo así pode ser malo, tío. É que xa me jode. Nin cabeza, tío. Encántame Le llaman Body, tío. Por favor, ve de Le llaman Body se tedes unha tarde de domingo tonta de resaca, ve de Le llaman Body. Que boa, absoluto, bueno, todo. Mira, este fin de una... E me parecía como unha subversión, joder, que pensar que Le llaman Body subverten o que sexa, pero bueno, unha subversión desa idea, non? Do ladrón que se disfraza para pasar inadvertido, pues esos ladróns se disfrazaban para chamar a atención, porque non hai outra razón para disfrazarse de eso, sabes? Bueno, máis cousiñas por aí, seguimos avanzando, pois. Alba, queres comentar algo? A mí ocorrendo ahora algo de repente que a raíz do que falastes do payaso de It, non sei se recordades a serie Visitantes, que basicamente narra unha invasión alienígena porque no seu planeta non hai auga, entón veñen aquí e invaden, pois os visitantes disfrázanse de humanos. E que estou pensando que o prota de Freddy Krueger está tamén na original de V.
Sí. O que pasa é que fai de bo, non fai de malo. Sí. E é iso tamén, é iso de, claro, no fondo dase esa circunstancia que os visitantes disfrazanse de humanos cando realmente son unha especie de lagartos extraños, etc. E incluso bueno, chegaba a haber unha persoa que era filla dun dos visitantes máis dunha humana, Sí. que É se un convertía en tropo, protagonista. diría que relativamente habitual. É interesante un pouco quizáis reflexionar agora sobre as razóns de por que o é, pero a idea do disfraz de carne humana é relativamente habitual na ciencia ficción. Eu teño apuntado un par deles. O que se me ocurrera de alienígenas, aparte de as peli está tamén dos ladróns de corpos, que son, eu creo, os exemplos máis clásicos, pero hai outro exemplo que tamén é como, eu creo, icónico para a nosa xeración, que era o malo da primeira dos Men in Black, que se disfrazaba como, que se podía meter É como no verdad. corpo da xente e se disfrazaba de, pues, de persoas, basicamente. Sí, que ademais Non. estaba moi claro que era un disfraz tipo funda, sabes? Sí, Que porque se iba como podrecendo, ademais, iba como escarallándose o corpo. Tiña que matar o dono do corpo e entón iba morrendo pouco a pouco. E este tropo non aplica só aos alienígenas, senón tamén os robots que se disfrazan de humanos. Pensaba neste caso no exemplo mítico da escena esta de Terminator, onde como que a Terminator lle arde a parte do disfraz e se ve o robot que hai por debaixo, non? Eu creo que detrás desta idea non sei, teño a sensación de que o falamos nalgún programa xa, pero, bueno, penso que paga a pena traelo no contexto do que é a idea de por que disfrazarse de humanos nese contexto, non? Que é a idea da suplantación, de que van a ocupar toda a nosa sociedade sen nos decatarnos a través de, precisamente, o disfraz. No, penso que é o que hai de fondo na idea dos reptilianos, non? Da teoría de conspiración dos reptilianos, caminan entre nosotros e son distintos a nós, non? Un pouco esa idea. É que no fondo é unha idea de xenofobia, eu creo, ou de loita ideolóxica. Porque, de feito, a película dos ladróns de corpos non é nada sutil ao respecto, que é unha metáfora anticomunista. Basicamente era como se os alienígenas fosen comunistas que están invadindo os Estados Unidos a través de suplantar persoas pouco a pouco. E eu creo que a idea, de feito, é interesante se o pensas nese contexto, porque tamén Men in Black fala un pouco sobre xenofobia de maneira un pouco mala, ¿no? Pero fala un pouco sobre a idea de que necesitamos unha axencia gubernamental que controle a inmigración interplanetaria, non? Bueno, directamente, no, sí, directamente a primeira esta película son uns inmigrantes mexicanos entrando ilegalmente no país, onde un deles é un alienígena. Creo que tamén hai certo de liberalismo e de capitalismo no tema extremo este, de non te podes fiar de nadie, sabes? Sí. O tema este de non estás seguro. Que é moi estadounidense esa mentalidade, non? De non podes estar seguro porque non sabes quen é o teu veciño ou que en algún momento alguén pode... Para min soame a liberalismo bestial, o tema da... A maiores do racismo ou tal, ao final está relacionado tamén. Pero soame a Estados Unidos puro, tío. O de desconfía da tua sombra, sabes? Non? En calquera momento alguén aparecerá e non é como a ti, senón que creo que na ficción estadounidense ademais este tropo está totalmente exacerbado, ¿no? De calquera pode ser un asesino, calquera tal, que de algún xeito podría ser así, non? Pero, joder, moi bestia na idea estos reptilianos da xente que se disfraza de humano, non? Sí. Sí, porque é unha maneira de representar a autoridade, sabes? O que é diferente a min, pero que aparece disfrazado e polas aparencias parece igual a min, non? E despois tamén, a ver, eu isto, o que dicías antes, Charlie, dos nazis e tal, tamén teño que dicir que onte, por exemplo, vin Rebel Moon e fíxome moita gracia porque, claro, os malos van literalmente disfrazados de nazis. Sí. Que pode parecer paródico, pero claro, co revival que estamos tendo da extrema dereita volvendo a coller toda a simboloxía nazi, e como, joder, pois en realidade teñan razón. Porque eu recordo que, por exemplo, cando saíra a séptima de Star Wars, por decirlo así, non? O episodio 7, houbera como moita crítica de, joder, por que o novo imperio que intenta desligarse ideolóxicamente do anterior imperio iba a coller toda a imaxinería e simboloxía do anterior? Pois mira, chicos, pues parece que sí, que fan ese tipo de cosas. Sí.
No, pero que imaxe era popular ao final. Hai xente que queda con iso e quere volver a... O sea, que lle funciona, ¿no? O que funcionou todo volve, estas cousas. Quen era? Eu creo que era Lemmy, quen tiña unha colección absurda de obxetos nazis e tal, ¿no? Lemmy o de Motorhead falo, ¿no? E que le preguntaban, Lemmy, pero eres nazi? E el decía, non, se a miña muller é negra, non? Justificando, lamentablemente, o asunto. Pero que... Eso é peor co de teño Sí, esto, eu creo que había un documental onde falaba disto, pero logo tamén decía, como para seguir, ¿no? Afondando, no, pero a ver, hai que recoñecer, teñen os uniformes máis guapos, ¿no? En plan de isto. Bueno, pero eso, joder, fixíos Hugo Boss, os uniformes, os nazis. O sea, sabes, el falaba, ¿no? Aparte da comentario nefasto da muller, estaba o tema da idea de que él decía que realmente están guapos. O sea, é innegable que non me podes negar que este uniforme non este guapísimo a nivel estético e conseguido e indique certa... Vale, ok, sabes, pero entendo que, claro, o do novo imperio que faz ti esa referencia, pois é que, mierda, que funcionaba, ¿no? Entón vamos collelo de novo porque esa mierda estaba guapa. Bueno. Sí, e aparte o mellor, pois en Rebel Moon o que sae é nazis claramente e despois os outros claramente comunistas andrajosos. Vamos comentar rapidamente unha cousa. Rebel Moon é malísima, vale, xente? Por se alguén está vendo ou ten algunha idea, é chunguísima. Esta peli é o fondo puro de que Zack Snyder tocou o pozo, sabes, está afondando no pozo connosco agora, Zack Snyder, e chegou a... Sí, joder, non? Estou pensando, é a mesma película que estou... A ver, Sí. É a de Netflix, non? Un pouco de bait para que Charlie raje, en plan, tiramoslle aí un cacho de Rebel Moon é unha miseria, pero de verdad, é probablemente unha das peores películas que vi nos últimos anos. Zack Snyder sigue nunha baixada absoluta cara ao Baleiro, vamos a facer aquí meta. Pero que esta peli, ademais, jódeme, porque se presenta o típico este rollo de unha nova saga de fantasía, non? Como un novo mundo que a xente adorará e a xente subirá ao carro. Sí, no. super exitosa, O sea, sí. por favor, respetemos a fantasía. Respetemos. Refrito que flipas, Pero brutal, pero é que dice que non hai unha idea original, non hai nada aquí que funcione nin que teña unha idea original. E Zack Snyder xa, eu creo de verdad que creo que se lle foi a pinza como director, porque creo que é un tipo que tivo algún acerto ao longo da súa carreira, pero creo que agora mesmo como que se lle foi completamente a idea. E había un rollo ali en Twitter unha vez que fixo un tal, como facer un vídeo co teu móvil que quede máis guapo. Zack Snyder. Non era unha parodia. Eu digo, non pode ser que Zack Snyder está facendo isto, e ademais, porque claro, poñía os planos das súas películas e dixen, non pode ser. Rebel Moon é claramente creo que a poría de exemplo de como facer unha obra de ciencia ficción ou space opera, non? Con todo mal, nada, non funciona nada, non ten graza, non hai, tío. Admito que non a vin e non a quero ver. É que non sei. Claro que non. Sí que hai xente disfrazada, é que hai samurai, sabes esas obras? No, le llaman body. Eso é, sabes, é que en Rebel Moon hai unha persoa como asiática e tal, que fai de samurai, sabes, como que boa coas espadas. É como un rollo de que é isto? É unha puta broma. Sabes, rollo de isto. Que morte, tío, non me jodas. Claro, é como cando en Star Wars tamén meteron samurais, tío, que tamén meteron samurais, por favor. No, pero é que é maravilloso, porque como os disfraces levados ao meta, hai un tío que é Conan, moi claramente, é Conan el bárbaro, o sea... Claro, pero é que ti tens que asumir que dis, por favor. Chega un punto que dis, por favor. Finísima referencia entre disfrazar a un tipo de Conan e traer a Conan, sabes, directamente. Claro, pero mira, que ten sentido que falemos de Rebel Moon, por se alguén perdeu, estos perderon o norte. Non, en que Rebel Moon hai xente disfrazada. Quero dicir, evidentemente o que decía Alba, é que hai xente disfrazada de nazi, hai xente disfrazada de Conan, hai xente disfrazada de samurai. Bueno, ya como una comunista agrícola, sí, super chachi, marxista, leninista, o sea, tengo todo. Total, que sí. Matice, mira, joder, estábamos aquí un pouco andando a oscuras e creo que entramos nunha cousa guai, que este tema de que é moi fácil na ciencia ficción de mala calidade que se rompa o pacto de ficción é que de repente parece que todo o mundo vai disfrazado, sabes? Deixas de creer no que estás vendo e todo parecen disfraces de repente. Pois este un notas disfrazado de Star Trek, non é verdadeiramente Star Trek. Non sei se vos pasa... Entendo que tamén é unha cousa de presuposto ás veces, sí, non é suficientemente crible.
Pero Claro. tamén por cando é ridícula. Cando a peli é moi mala, dis, en plan, pero e esta xente disfrazada de subnormal, que está facendo? Buah, Sí, non sei se estou vistes contigo. a primeira Dune, a de David Lynch. Of, Maravilloso. Encántame a primeira de Dune. Sí, pero é Maravilloso. que está Pero a ben. nivel disfraces, maravilloso tamén. Estou de acordo que gustándome moito a Dune de Lynch, ten como 3 ou 4 momentiños durante a película en que dis, joder, este é Sting disfrazado, sabes? Sí. Pero que aí creo que iso, pero pode ser unha mala elección de cast, quero decir, de Sí. Sí. sabes, quero dicir, aí o mellor non era Sting, que recoñeces Sting, entón non rompe personaje, aí xogas con tal. Eu sempre defenderei Dune, o sea, sempre defenderei a David Lynch facendo Dune, porque fixo o seu Dune, e pareceme correctísimo. Esa idea, igual agora que Villeneuve Estupenda peli, está facendo, que por certo, é certo que igual, bueno, falaremos no futuro ou non, pero levamos tempo pensando, pero é certo que estrenan Dune 2 agora, non? Nada, en 2 semanas. Neste pequeno impasse que fixemos, linme Dune, así que xa estou preparado para Hostia. facer o Valeiro E Dune. gustouche? Encantoume, pareceme Vale, acojonante. Vale, a novela de ciencia ficción máis vendida da historia, que queda aquí o dato outra vez. Verdadeiramente moi boa, O sea, Sí. sí, ten moitísimas cousas boas. Sí, a primeira é boísima. Logo creo que a saga en xeral non está a ese nivel, pero a primeira segunda parece. xa teño mercada, teño por aí, creo que teño. Eu creo que logo vai baixando e vai perdendo tal, pero a primeira, o primeiro Dune, O primeiro sempre é direi que unha potentísimo. obra que hai que ler se che gusta a ciencia ficción e tal. Non vou dicir estes libros, 1001 libros que ler antes de morir, pero este eu creo que hai que hai moita cousa aí, que hai moita capa. Quizás Oye, o falando- último sí. cuarto non tan, pero bueno, xa falaremos de Dune, ¿no? Sí, falaremos de Dune. Eu creo que habrá que falar de Dune. Eso é a Habrá verdade que que facer un sí. especial Dune. Eh, Tiñas por aquí apuntado, e penso que saiu Star Wars, xa que saiu Star Wars, Sí, tiñas por aí apuntado o tema do cosplay. sí. Bueno, Fiando por Star Wars, hai un personaxe na saga máis recente de Star Wars que para min é o máis interesante, que é o... Joder, como se chamaba? O que fai Adam Driver, o... hostia, pensei que ibas falar de Jar Jar Binks. Entón, na miña No, cabeza no, estabase pero debuxando unha conversa. Estabase debuxando unha conversa. Kylo Ren. Das Kylo novas Ren. películas que Kylo fai... Ren, Sí, Kylo Ren. Kylo Ren. Kylo Ren é o personaxe para mí máis interesante de todas as novas pelis por precisamente o matiz de que está facendo cosplay todo o tempo. Está intentando facer cosplay de Darth Vader Sí, sí. o cringe que xenera este chaval intentando facer cosplay de Darth Vader é o máis interesante de todas as películas. Sí, Porque sí, sí. realmente é un arco de personaxe novo que non vimos anteriormente e que ten certo interese. Sí, Non sí, sei. sí. Total, no, absolutamente. Quero dicir, é que, bueno, por se alguén está perdido e non sabe o que é o cosplay, bueno, para min o cosplay, a mellor mátame aquí, pero para min evidentemente un disfraz, non? Non sei, considero un disfraz onde... Non é disfrazarse, que pasa? Bueno, claro, eu non sei, digo porque sei que hai unha comunidade da hostia aí, ao mellor metemos aquí a pata, non sei. É como cando alguén di que vai en Feira Franca ou a feira esta medieval do que sexa e di que vai vestido de época, non vai disfrazado. Eu digo, perdona? Sabes, entón, eu teño... O sea, a min esas, sabes, esas, por favor. Entón, bueno, A ver. Vou vestido de One Piece, non vou disfrazado de Luffy, non entendo. Claro. A ver, sempre podemos decir que ademais é certo que temos amigos cosplayers, Non, no, non pero o facemos que quero dicir é, por por alguén está mal. perdido que é o cosplay. O cosplay eu creo que a base fundamental é que te disfrazas dun personaxe concreto. Quero dicir, non é que vayas de pirata, non é que vayas de policía, non é que te disfrazas dun personaxe concreto de ficción que bueno, podes ter o sea, a xente maioría coñecerá ou non coñecerá, pero vaya, que normalmente partes desa base de coñecemento de é algo moi concreto. Un tipo concreto, ademais que intentas chegar ao maior realismo ou maior Unha imitación, sí, literalmente. adaptación, non? Tamén hai roleplay dentro diso, pero bueno, que intentar retratar da maneira máis realista e máis adaptado ao noso mundo, porque hai cousas que son inadaptables evidentemente, e nas que así sorprendan moitísimo, que ves por aí adiante nas Comic Con e outras conferencias ou por tirar aquí na casa, a Hobbycon ou aquí en Pontevedra, o Lerezab, cando hai, e mola moito. Eu recoñezo que hai algunhas cousas que dis, joder, como mola, non? En plan, igual que como calquera disfraz, cando ves un disfraz bo ou alguén que vai moi ben, dis, que guapo, tío, non? En plan, é a hostia, e ten un mérito bestial. E si é certo que é verdad que tamén hai o contrario, non? O facer broma en base a un disfraz que vas terrible. Rollo que es un cospobre, ¿no? Absoluto. Neste sentido, hai un tío en internet, creo que filipino ou Indonesia ou por aí, que bueno, chamase Lonely Man, non? Obre solitario, Lonely Man, low cost, place, é famosísimo porque fai como subidas a Instagram
del facendo cosplay, pero dun xeito terrible, pero super original. Este tío ten unha visión espacial e artística que de verdade que me parece de outro mundo. O sea, buscade, por favor, locos, o sea, tedes que isto hai que velo, vale, porque é brutal, non? Por exemplo, teño que abrir un para entender, é inexplicable, o sea, hai cousas que son absolutamente inexplicables porque non as podo definir, pero colle calquera cousa da casa, non? E recrea un cosplay pobrísimo que dis, isto é malísimo, pero a veces é super gracioso, non? Por suposto. E me parece un xenio incomprendido do noso tempo. Leva anos facendo este tipo de propostas e de tal, e roza entre o cringe, ou a originalidade, é bestial, hai que velo. Non vos podo explicar porque isto de definir con palabras algo que hai que ver. Pero que de verdade que vayades a buscar este tipo. Lonely Man en Instagram, pero se buscades low cost cosplay guy, tamén vos hai, non hai perda. Sí. Seguindo un pouco coa idea do cosplay, para min participa moito dunha natureza semellante ao que poden ser as drag queens. Non sei se... Bueno, vime varias tempadas de RuPaul, bueno, vime case todas as tempadas de RuPaul, e o drag queen ten todo este elemento tamén como de disfraz, de manualidade, no que tes que elaborar os teus propios vestidos, e ten todo un elemento de maquillaxe, sabes? É como que construes todo un alter ego e te, pues, sabes, embody, non? Como se di en inglés, non? Como que te corporalizas nese personaxe, non? A través precisamente de unha cousa que construes coas túas propias mans. E en ese sentido hai unha relación etimolóxica bonita que non sei se sabedes que en portugués o disfraz dice fantasía. O sea, dis que te fantasías. Ajá, que bonito, non sabía. A palabra disfraz dice, o sea, literalmente dice fantasía. Parece que etimolóxicamente parte desta mesma idea, non? Do disfraz como unha especie de este momento de lluvia de estrellas onde o tipo vai por unha porta e sae vestido de outra cousa, sabes? Que parece maxia, que parece como se eu pasase por un portal e saíse noutro mundo, non? Pois o cosplay, o drag queen, eu creo que participan dese elemento que non o mencionáramos anteriormente, non? Do disfraz como eso, como fantasía, como traer unha cousa do outro mundo a este noso mundo, que me parece unha cousa moi guai. Sí. Bueno, pues sí. E ademais que, por certo, fora de toda dúda, vive un apoxeo brutal o do cosplay, joder, que o que dicíamos de creou unha comunidade universal e internacional que se fan auténticas chuladas e que teñen un apoio entre eles. Supoño que tamén terán as súas probas e os problemas, evidentemente, pero que en xeral que hai algo super establecido e que hai xente que vive disto, non? De facer cosplay. Hai xente que vive con... da parte de manualidades dos cosplay. O sea, claro, de explicar en YouTube como se poden facer determinadas estructuras para determinados disfraces. Oye, tiñas anotado por aí algo que me gustaría entrar, ¿no? Que era o de pareceme ben que metas en disfraz, Eyes Wide Shut, ¿no? A última película de Stanley Kubrick, que non sei por onde querías tirar. Tira o recado. No, perfecto. De feito, tirolle, o sea, fago rebote contra Alba, porque pensei en Eyes Wide Shut porque ten aquí apuntado o tema da literatura na ópera, como unha especie de os disfraces, o elemento gótico dos disfraces, non? A variante gótica dos disfraces. Non sei se tes algunha idea aí. Sí, a ver, eu que anotara fora... Eu non vin a peli esa, non che vou saber dicir. Non te preocupes. Pero eu o que anotara era que nos contos de Pobo, que pase que agora non recordo cal é o conto, que tamén apareceu das máscaras, quero dicir que tamén é algo propio da literatura e da ópera, porque veuse má cabeza de repente o da fantasma da ópera. Entón que tamén vai coa máscara. Sí, é que hai toda unha vertiente de disfrazarse que para min ten un claro elemento sexual, que é a idea do baile de disfraces, non? Esta idea un pouco veneciana de un disfraz que de alguma maneira realza as túas faccións, non? Unha pequena máscara na cara que exacerba un pouco o teu elemento sexual e que está moi imbricado precisamente con unha noción moi italiana. Antes falábamos precisamente de como históricamente os
entroidos romanos eran esencialmente sexuais e eu penso que, por exemplo, eso, a idea do entroido de Venecia para min, non sei se aquí estou facendo tamén apropiación cultural ou un pouco proxectando, é un tipo de entroido moito máis sexual, non? Onde os disfraces de mulleres son como grandes vestidos que están pensados para un baile, onde se pues, engrandecen os seus atributos, non? A idea é precisamente conseguir arrebatar como quen rouba un bico, quen lle quita a máscara a outro e conseguir descubrir a súa identidade, non? Para despois ter unha relación sexual, non? Toda esta vertiente do disfraz que para min está moi ligado a unha imaxinería moi gótica, non? Mencionabas a Poe e mencionabas o Fantasma da Ópera. Eu penso que o Fantasma da Ópera tamén é como de alguma maneira é unha historia dun incel que non é capaz de foder, non? O sea, A ver, encántame. A partir de agora falarei esa sí que lin o libro, máis ben as pelis, falarei da Fantasma da Ópera a mí parece que a Fantasma da Ópera vai deso, principalmente esas desa cousas. maneira. Non verás nin levantar a voz para negar ese resumo. Ai, en fin. No, é demasiado bo como para levarche a contraria, aínda que penso aínda que estivese en contra, xa non o faría porque é demasiado bo. Hai un punto en Ice White Shad, bueno, ainda que Alba non a vira, non? Por a xente que a viu e tal, Ice White Shad, xa sabe, bueno, unha película que trata sobre a tentación dun home ao longo dunha serie de noites, non? E hai un momento en que a min gustame Sí, esa escena Vale, non a vin, pero sí cale. Por resumir, por que traemos Ice White Shad, ahora te deixo te dou Charlie. Simplemente Sí. está Ice White Shad porque me parece como a visión dun gran director do século XX como é Kubrick desta mesma idea sintetizada nunha película que colle os elementos que lle interesan deste tema dos disfraces, non? De unha especie de secta sexual de multimillonarios que se reúnen disfrazados para foder, colocas a dúas superestrellas como eran Tom Cruise e Nicole Kidman, que ademais estaban liados no seu momento, entonces, Sí. bueno, liados non, estaban casados, eu creo, no momento home, eles casaron, non sei Eu se creo foi que a raíz da non, película ou se foi antes xa estaban... Eu creo que foi a raíz da peli. Evidentemente estaban tendo unha química sexual Sí. increíble na película e a película iba de foder, basicamente, ¿no? Entón tampouco é nada... e por eso eu creo que Kubrick explora esta mesma idea deste tipo de disfraz, este tipo de entroidos claramente sexuais e o reconstrúe nunha especie de visión exageradísima que é Ice White Shad. Entón, que opinas aí, Charlie? Non, que me presta moito toda a escena da mansión, eu creo que é un dos puntos álxidos da película, non? Claramente. Como o disfraz funciona de dúas maneiras moi diferentes. Por un lado, o disfraz luxurioso, non? Onde todo vale a través da máscara, non? Onde todo o mundo está coa máscara e está fodendo diantes de outros, tal, e hai unhas escenas así de orxías, non? E Tom Cruise síntese, no mellor, no momento máis tentador da noite, ou que se vi como un máis perigoso para ele nese sentido, que vai sendo como un testemunha de todo esta, non? Voráxine de luxuria e bla, bla, bla. Entón hai esa parte, non, do disfraz funcionando como un elemento sexual puro e como pasa en apenas 5 segundos a un elemento terrorífico. Non, de que esas máscaras que propoñían descoñecidos ahora propoñen auténticos perigos, non? Que hai un momento, pues, claro, unha ameaza bestial, non? Donde ele estaba ali, jiji, que guai, non? Todo isto, de repente pasa de novo aquela habitación e todo o mundo mirando para el. Non hai ninguén concreto, son máscaras mirando para el, que non sabes que vai pasar, non? E a película xoga moito con iso, non? Pero creo que ese punto de como unha máscara pode funcionar como un elemento de diversión, como un elemento de luxuria, como un elemento como que queiras case, e tamén como un elemento terrorífico, non? Como que os disfraces en sí ou as máscaras son casi quen de todo, e a mesma máscara, é quen de divertirte ou de darte o susto da tua vida, non? Podes estar de festa disfrazado dun xeito e coller a unha persoa e meterlle o susto da súa vida, non? En Entroido, por exemplo. E creo que iso pasa nese momento, pero nada, é un cambio de plano, en 2 segundos pasas dese tal e de repente a Tom Cruise totalmente vulnerable, inda que ele leve a máscara e sobre todo nese momento que lle din que a quite diante de xente que está toda tapada, non? Hai un momento de vulnerabilidade brutal, e creo que moitas veces, e non o digo de coña, no Entroido disfrazámonos para non ter que aturar a xente disfrazada sobre nós. Que quero decir, que nos metan esa presión de como non vas disfrazado ou que te sintas ti nun rollo inferior nese sentido, creo, de aturar a xente disfrazada porque parece que tes máis posibilidades de que a xente se meta contigo, non? Se non vas disfrazado. E creo que é superinteresante.
É literalmente algo que apuntábamos antes, que era Sí. esa idea de que o entroido crea unha norma social alternativa e te obriga a participar Sí, dela. O sea, que tes tes que que disfrazarte ou senón estás en unha posición vulnerable ou eres un pringado ou literalmente se te pode putear libremente. Sí. E, Ou bueno, aí vamos a tamén mo- tiña apuntado o tema ou da imos a cohesión por social, ti. algo así. Nada, dicía que oímos a por ti e metémoste nunha bañeira chea de merda, que iso Ou tamén nunha pasa. nunha furgoneta. Amén. Tiña outra cousa por aquí anotada, a ir tamén calando rectas finais, pero ainda quedan algunhas cousas. Pero bueno, a min facíame gracia, non, o disfraz, que se hai un disfraz tamén por antonomasia no mundo da ficción, é o disfraz dos superheróis, non? Ai, sí, por É favor. rarísimo superheroe ou heroe ou campeón, chamémoslle X cousas, que non se disfraza, non? Que non ten un disfraz que normalmente serve para preservar a súa identidade humana, normal, Ou o contrario, porque realmente preservan a súa identidade ou revelan a súa identidade como heroes, porque ti Claro, a certos heroes exactamente. recoñécelos polo disfraz. Porque, por exemplo, e ademais estaba pensando heroes e antiheroes, porque eu estaba pensando no caso do Joker. O Joker realmente é Joker porque, non sei, asimilouse como disfraz. Ou Asimilouse Superman, como que é o personaxe caso a máis si mesmo. extremo. Superman é Superman, disfrázase de Clark Kent, De Clark non é o Kent. revés, Claro. non? Que é o O sea, exemplo a súa paradigmático, non? identidade falsa é Clark Kent. Exactamente, non? Que é un dos exemplos. Mais non quería entrar tanto na dinámica disfraz superheroe, que creo que se daba para todo un programa, senón que me fai gracia como non funciona o mesmo disfraz nun cómic, por exemplo, que na pantalla, non? É como é dificilísimo que o mesmo disfraz que vemos nos cómics se traduza dun xeito un a un no cinema, por exemplo. Isto pasou de entrada xa coa aquela famosa Spider-Man aguantou máis ou menos, pero cos X-Men foi imposible coa Patrulla X. Rollo, que aí foi un dos claros exemplos de non podemos poñer a Hugh Jackman de amarelo e leotardos e tal. E Pero incluso fan sí que o bromas. puxeron. Pero Ainda final non. sí que o puxeron. Na última que houbo de Logan sí que o puxeron. Eu creo que iso foi un erro, foi para... Amósano que está, como que lle regalan o traxe, pero el non o utiliza. Pero como Pero hai que sempre fotos hubo... del con el. Creo que o chegou a Hai poñer, fotos non o del sei. con traxe, Eu sei que na Isto é- nova de Deadpool, creo que sí que o vai poñer. Na Deadpool 3. Vale, pois vale. Pois É logo como que en un momento, Deadpool, sí. claro, é un momento como moi agardado, non? Tamén ver como funciona. Pero é certo que parece extraño. Charlie. Como? Isto que me parece interesantísimo porque sí que é certo que teño a sensación que como sociedade asumimos o relato de que é un problema de traducción entre diferentes medios, non? É como, no, que non funciona, o que funciona nos cómics non funciona nas películas. Como, nos cómics se permiten certas cousas ridículas que nas películas nos resultan... Exacto. Pero que eu creo que é un relato falso que está promovido por parte das produtoras de cine. A ver, Para darnos... Vou explicar, O sea, isto estou no montando mentras o vou dicindo, así que deixad... así saen as cousas. Se acabo naufragando, non mo teñades en conta. Pero esta é a idea. A idea é que non é un problema de medios, senón un problema temporal. Que a maior parte dos grandes cómics de superheróis teñen orixes a mediados do século XX e teñen unha estética claramente dese tempo, e en cambio a maiorísima parte das películas de superheróis son de principios de finais dos 90, principios dos 2000 e de aí para diante. Entón non é tanto que non funcione na película, senón que os produtores víronse en plan, joder, temos que facer unha estética noventera, 2000era para estas películas, así que non nos vale, o sea, o material de base son estes cómics, pero non nos vale. E sosteño isto sobre a seguinte base. A ver, Rodicio, termina, que te quero levar a contraria. En Matrix todos van vestidos dunha maneira que é absolutamente ridícula, te pongas como te pongas. Te pongas como te pongas, en plan, todo é absolutamente ridículo en Matrix. O sea, non é cómodo, vale? Vestirse inteiro de látex non é cómodo, nin é funcional, nin é nada de nada, é absolutamente ridículo. E esa é a estética que copiaron todas as películas dos X-Men. Todos os X-Men van facendo cosplay de Matrix, tío. En vez de, o sea, non é unha cuestión de que non funcione, é cuestión de que tens que copiar unha estética 2000era e que se parezcan a Britney Spears e non a... A ver,
a un cómic dos 70, tío. A ver, estou de acordo con unhas cousas sí e outras non. A ver, eu creo que a estética no caso dos X-Men, eu creo que a estética dos cómics non nos convenceu e creo que chegaron á conclusión de que aforraban moito máis e os metían a todos nun neopreno negro, que foi o que fixeron. Pero é Que a inspiración estea en Matrix tamén, o sea, ata aí estou disposta a ceder. Creo que lle quixeron dar un toque de seriedade que, ao final, para min as pelis dos X-Men son bastante malas todas, o único bo que teñen é a Michael Fassbender. Entón, pois, creo que saíu mal, porque, por exemplo, se vos dades conta, os 2000 foron a época da charramanguería e todos éramos moi horteras nos 2000. Aparte, o exemplo de Britney Spears é icónico nese sentido. E, a ver, se vos dades conta nos Vingadores sí que mantiveron iso, eu creo que se deron conta de que o dos X-Men que fora un erro, porque aparte neutralizabas as personalidades de todos, porque moita da personalidade dos X-Men tamén estaba no uniforme. Total. Si fose desterrando, E máis, é que ten gracia o que dis, perdón, Rodicio, porque cando eu era rapaz, creo que X-Men debe sair no 2000, a primeira da película, o 99, Miramos. 2000, Matrix é do 98, eso seguro, o 97, 98. Eu tiña a Cíclope da película, non? Un muñeco así destes para xogar e tal. E meu primo, que era así como máis maior, xa vira Matrix, eu non sabía, eu sabía que existía Matrix, díxome, ese muñeco que é de Matrix? Sabes, acabo de lembrar recordo desbloqueado, ¿no? Claro, como que viu así, dixo, un tío de coiro, tal, non sei que, con pinta de que un muñeco de Matrix, tal. Viches esa película, sabes? Pregúntame como rollo, pero viches esa película, tal. E yo, no, es Cíclope, non? De X-Men. E dixo, vale. Cíclope, de Cíclope, de Matrix, sabes? De Matrix, non? Pero é verdade que eu estou contigo, totalmente a influencia transversal aí do coro negro, do coiro, perdón, negro, e pa diante, non? Sí, porque pero incluso nas propias películas de que estamos... Di. No, que nas propias películas de hoxe de Marvel se foi aceptando un pouco máis. Hai un discurso meta de cando en vez a que apareza o uniforme original en algún momento, ás veces como unha sátira, como por exemplo o Capitán América, que ás veces que ao principio disfrazan de Capitán América, literalmente, pero en plan pobre. A ver, modernizan a estética dos cómics. Eu eso non... Sí, pero eu teño estou con Charlie en que estamos camiñando cara unha estética máis parecida ou máis lixeiramente concordante coa que pode ser unha estética setentera. E entón, pois, é que se parecen máis. Se parecen máis aos orixinais simplemente porque a estética xeral acompaña. Pero sempre, como sempre, fuxindo de calquera ridiculización. Quero decir, é como que se baixan os tons de cores, son máis escuros, máis levables, todo este punto, non? A maioría dos Vengadores, non? Están representados de algún xeito moito menos luminosos ou moito menos chamativos que ou se lles quitan as máscaras, tal. Cousa que o superheroe, creo, original, realmente ten un punto un pouco de ridículo, e creo que iso, non sei lo que pensabas logo dicir en Watchmen, está representado, e que evidentemente un tío con capa é jodidamente ridículo. Tal cual. Quero decir... Sí, a ver, pero eu sigo pensando que están modernizados, porque aquí tamén vou entrar en que as mulleres están hipersexualizados nos cómics, os dos homes tamén, que isto é algo do que non se fala, pero os dos homes tamén, non son tan sexys en las películas. Sí. Entón, creo que actualizan tamén un pouco nese sentido, que fan todo un pouco máis sobrio e así. Sí, claro, pero totalmente, non? E fora, vou quitar o das sexualidade, quero dicir, pero eu pensaba máis nas cores e tal, como que evitan o ridículo, cando eu sempre creo que o superheroe ten un punto ridículo, non sei se me explico, e creo que Watchmen sempre explotou un pouco o punto ese ridiculez dos putos heroes, non? De decir que, joder, que es un pavo disfrazado dando hostias. Algo ridículo ten que haber aquí. A ver, aquí agora lévano por outras vías, eu creo, non? Porque o xiro, por exemplo, que lle deron ao Thor de Marvel tamén vai nesa liña. Sí, o sea, que é o punto ridículo que pode ter o Escuadrón Suicida, por outro lado, pensando en DC, tamén teñen eses puntos ridículos, pero non sei, creo que o levan por unha vía distinta que non é a do traxe. Sí, no, pero supuesto, é que aí penso que é onde hai que traer Watchmen, porque toda esta recepción e todo este intento de reimaxinería de finais dos 90, principios dos 2000 e a partir de aí cara adiante, non se entende sen pensar no que significou Watchmen como revisión do xénero. E non é banal, porque a revisión de Watchmen en moitas, incide moito no aspecto visual,
precisamente no tema dos disfraces, no tema de que maneira se relaciona esta peña loca que decide nomearse a sí mesma superheróis cun disfraz, con unha cousa que é ridícula e que a mínimo que eu pense sobre ela é ridícula, é case unha parodia do que é o uniforme do policía, non? O policía non se disfraza para ocultar a súa identidade, pero de algunha maneira tamén se disfraza, o sea, tamén se viste de policía para ocultar a súa identidade. Non é Manolo o meu veciño, senón que é un policía, calquera, que curiosamente é Manolo o meu veciño, non? Pero sirve para difuminar a súa identidade dentro do aparataxe do Estado. E nesa medida o disfraz do superheroe é case unha parodia do verdadeiro poder lexítimo estatal, non? Que en vez de ser como un uniforme máis ou menos estable, é un pouco aburrido, é como ten que ser estrambótico e loco porque está representando a unha persoa estrambótica e loca que decide ser pois Batman, sabes? Por whatever reason, non? E entón, claro, eso Watchmen triunfa porque o convirte nunha, o sea, porque consigue facer esa metáfora visual e demostrar que o rei está desnudo, non? En plan, facer evidente que ese é o subtexto da mitoloxía dos superheróis. E entón, claro, cando xa no século XXI se poñen a facer películas, é imposible non partir de aí, non? Entón hai que intentar facer de novo os superheróis serios de alguma maneira, e Nolan invéntase todo ese especie de Batman ultra serio que hai que tomarse en serio porque nos están dicindo que é en serio, e xa está, non hai outra explicación. Sí, a ver, o triste é que as pelis do Batman de Nolan non hai maneira de tomalas en serio. Sí, pero elas a sí mesmas se toman moi en serio e queren que tía penses como que unha peli que vai moi en serio sobre este señor que ten todo o derecho do mundo a ser, sabes, en plan... E iso é importante, é que é onde poño o punto de que, claro que Batman é... O traxe sempre vai ser ridículo. É dicir, por moito que queras, por moito que Nolan quera tomar en serio esas películas, joder, é un tipo con capa, joder, o sea, que de verdade, non sei. Claro, pero por eso digo, é máis ridículo o Batman de George Clooney con pezones? Pois supoño que sí, pero estamos falando de grados de ridículos. Exactamente, exactamente, non hai maneira de fuxir, sabes, desta idea. Eu nunca estarei no barco de facer máis serio algo, e que iso lle otorgue como un nivel superior de calidade ao superheroe ou algo así, non? Non, é que este é o Batman máis escuro, este é o Batman máis serio, este é o verdadeiro non, sabes, non parece ficción iso de ver realmente, sabes, Pero sí que que houve intentos nese sentido, o sea, quero dicir, unha cousa que estamos de acordo ou non, pero é como o de Spiderman, de Amazing Spiderman, non sei que, máis oscuro, pero é un señor dando botes, sí, o sea, non, pero é verdade, cando se fixo o seguinte Spiderman... É que unha falsa narración que levamos sufrindo no cinema e nos videoxogos. Creo que o maior representante deste sentido de que a segunda parte ten que ser máis escura. Por algún motivo que ninguén coñece. Eu nunca entendín por que, sabes, ti fas Jak and Daxter 1, que é un xogo mítico de Play 2. Pois o segundo, por algún motivo, pois o personaxe se que era todo luz, así como unha cousa plataformas normal, de repente o tipo, pois metralladora, perilla e pelo como máis longo, sabes, como máis edgy. En ningún puto... Porque sí, pois porque sí, non? Era máis escuro. E a terceira parte, ainda máis. É a hostia ese punto. É o síndrome do Imperio Contraataca, tío. Sí, o sea, todo o mundo quere facer pero, o Imperio Contraataca. Exactamente, pero que no videoxogo, eu, polo menos que un medio no que me movo no con control, recoñezo que no videoxogo é unha plaga, o sea, é unha enfermidade absoluta, que casi un disfraz propio dos xogos, de verdade, de disfrazalos de máis seriedade, de máis escuridade, non? E que iso aporta algo. Como se iso per se fose aportar algún tipo de dinámica ou de tal e tinis, pero non entendo nada. Aparte que, de alguma maneira, eu creo que é menospreciar as potencialidades do material que manexas, non? Porque Exactamente. Afondar nas cousas que poden ter de ridículas ou de humorísticas e a través deso conseguir un algo, sabes, que emerxa outra idea, en realidade eu creo que é máis potente. Neste exemplo estaba pensando na peli da Máscara, bueno, en xeral, na Máscara, non? Sí. Sempre penso, sei que hai unha serie de debuxos, creo que hai cómics de A Máscara e tal, pero eu casi sempre penso na Máscara, na de Jim Carrey. Jim Carrey. Vale. E penso que A Máscara consigue moito mellor ese xogo entre o ridículo de toda a situación levado ata tal extremo
que de repente pode ser máis ou menos tomado en serio e en ese punto en concreto lanzar algún tipo de idea ou algún tipo de conflicto máis serio na que, bueno, asumes que o teu personaxe ten capas e unha parte moi grande delas pois son chorras, sabes? Non pasa nada. Podes construir por debaixo deso. E eu penso que é polo que a máscara é moi icónica, moi icónica. Sí, a ver, o que pasa é que eu creo que ese xogo que vos dicides é moi difícil de facer en películas de superheróis. E sobre todo, ademais, se hai varios superheróis. Sí. O sea, eu entendo unha cousa é o que opine deles, pero sí que entendo estes intentos de facer que pois o xogo máis serio, máis escuro, máis porque é iso, senón xa hai que facer un exercicio para Porque tomarse en son serio. malos. Que somos malos, ¿no? Pero pasa cos libros, pasa con Harry Potter, vale, que cada vez parece que hai un momento en que a serie de Harry Potter, todos o sabemos, vaise facendo como máis escura. Punto, o sea, porque sí, porque no, es que está medrando, é máis adulto, entón o mundo máis, por favor, basta. Hai menos falando de Harry Potter. iluminación porque Harry Potter se está haciendo pajas. Claro, exactamente, ¿no? O sea, ahí está, en plan. Harry Potter. Pero iso habría que pasou metelo. nas películas, non? Porque, bueno, non sei, nos libros non Iso ten foi o que tantas pasou. sensacións. Sí, eso, no, as pallas, sí, sin duda. Sin duda. Cuarto aí todo de tíos, ¿no? Harry Potter. Hai disfraces en Harry Potter tamén. Quería poñer un exemplo simplemente por cambiar o disfraz non só como unha peza de roupa que pos enriba, non? Ou todo isto, senón como, por exemplo, a poción multixugos, non? Que é probablemente o xeito de disfrazarse dos magos de algún xeito neste universo. Non quita que non poidan disfrazarse manualmente, refirme de poñer o que queiran, non? Pero sí que me Pero vamos a ver, parece... Toma a A poción ver. multixugos para poñerse un Vamos a ver, bigote falso. xa van Claro, disfrazados sabes. eles, porque isto nas pelis non se fixo, que tamén pasa o que pasou cos X-Men. Nas pelis de Harry Potter tampouco se fixo que todo o rato fosen con capa, sombreiro e túnica, que é como van no uniforme segundo se indica nos libros. O que pasa é que, claro, aí hai a idea de que non nos pareceu viable porque, no fondo, a mensaxe subliminal pareceunos pouco serio e irrisorio. Sí. Entón, Harry nas películas está todo o rato con Porque lle roupa tapas a de cara calle. aos actores e todo isto, o sea, que realmente ese é o problema destas cuestións no cinema, non? Que ten uns códigos moi concretos e moi rigurosos e serios, non? Que creo que hai unha seriedade extrema nas adaptacións da ciencia ficción e da fantasía, non? É que Verdade? Joder, é interesante eu creo eso. que sí. Xa se sabe moito do tema, non? Pero apuntámoslo a través de todas estas cousas que o cine, por algunha razón, é como un medio que se toma demasiado en serio en xeral a sí mesmo. Non, hai este punto de este actor de cine é demasiado teatral, como exaxera demasiado, en plan, transmite demasiadas cousas. Ou eso, nos libros te podes permitir que Tyrion Lannister teña a cara feita mierda, pero Sí. na serie que sexa medio guapito, non vai a ser o demo, sabes? En plan, Sí. non sei. Bueno, pero eu creo que un dos maiores puteos que lle meteron nese sentido de aspecto físico no cinema e tal, xa o fixeron con Moe no Simpson, non? Te pedía un tío feo de anuncio, feo de cine, no feo. ¿Sabes? Feo. Claro, que é verdade, sabes? Que non... Claro. É certo, non? Que ten uns códigos, tío, que a día de hoxe me parece que se siguen rompendo pouco. Sí. Eu quería poñer un último exemplo así de exemplos que teño na cabeza, non? De disfraces e de cousas así que, por citar algo actual como é Brandon Sanderson, o noso querido amigo, cada vez máis odiado polo que vexo. No, Era ao que- revés. Cada vez máis querido, dis? No, o sea, no seguinte programa do Baleiro estaremos xa nunha seguinte fase porque Vale. Brandon Sanderson conseguiu colocarse no seguinte Sí. na miña pila de libros. Estou a punto de empezar. Pode ser, que xa me dirás que al empezas, pero, bueno... Sí, triloxía, non? activas os mentas ou Vale, entón é que non sei se falar disto. Mistborn. Non sei se... Mistborn. Bueno, Sí, Mistborn Mistborn ainda, é bo. bueno, pois entón vou falar do Arquivo das Tormentas, non? É que pode ser spoiler, non sei, creo que así sen contexto non o é, pero bueno. Digamos que hai xente que se disfraza no Arquivo das Tormentas, pois que se chaman tecedores de luz, e que se disfrazan como que con algún tipo de poder, e non especifico, pois consiguen como por riba do seu aspecto transformar a luz para que sexa para que aparentar outras persoas, sabes? Literalmente todo, cara, pelo, todo, non? Como se levaras posto unha especie de
Funda, de manto luz de luz, non? Que te cubrise todo de tal maneira que non se nota dende fora, pero ti eres outra persoa, non? Tal. E me pareceu unha maneira, bueno, interesante e original de meter aquí no caso de Sanderson o tema este de tal. Esta xente, pois evidentemente, claro, sempre hai a dúbida e logo empeza a haber paranoia de infiltrados e deste tipo de cuestións, non? De quen pode facer isto. Pero nada, que me parece interesante esa idea de disfrazarse, neste caso un poder máxico que te superpón a ti, non? Sí. Algo que como xa non é só un disfraz, directamente aparentar ser unha persoa ou un ser ou o que sexa, non? O que iso conleva. Non sei, eu pola miña parte pouco máis xa de disfraces nesta que quedaría moito. Bueno, quero, por favor, que non meste aí... Sí, só quero pechar, non quero que acabe o programa sen polo menos mencionar. Antes falábamos de Hitman e de exemplos de espías con disfraces, pero para mí os mellores disfraces de espías son os de Mortadelo e Filemón. Total. Nunca pensara, até que, como pasa moitas veces, que cando fas o baleiro empezas como a fiar e empezas a ver como as cousas dentro dun contexto máis xeral, nunca pensara que en realidad Mortadelo ten un montón de disfraces porque, claro, traballa na tía e é un espía e ten todo o sentido do mundo que poida ter un montón... É unha habilidade do seu currículum, vale? O de Mortadelo explícano, non? Que caeu no caixón dun xastre cando era pequeno. E por iso ten tantos disfraces. Eu non o sei ese dato. O sea, a min ese dato non o Pois coñezo. sí que existe ese dato, Ajá. Pero que me parece bonito porque visto dende fora pode parecer máis ou menos random como non sei, sabes, pues este personaxe se disfraza un montón, pero que se o pensas é como, joder, é Ibáñez reflexionando sobre un tropo das cousas de espías e dándolle como unha versión exagerada e de maxia, o que di Alba. O sea, entendo que se fai a broma con Obélix, que é outro gran personaxe de cómics así clásicos, para darlle explicación aos poderes máxicos de Mortadelo, porque non hai ninguna explicación racional aos seus disfraces, sabes? Sí, non, ademais eu creo que a partir do sulfato atómico, non, é cando asumese a idea de espías internacionais, non, o zapatófono, todo isto, non, que ten, e os disfraces de Mortadelo sempre me parecerán un acerto moi tolo, é o que distí, que é un acerto. Falamos, joder, eu creo que empeza no ano 58 a primeira, sei que hai un pouco primitivo, non? E logo a etapa clásica creo que no 70, o que a maioría dos libros que nos coñecemos son dos 70, sulfato atómico e todo isto, de aí en diante, non? Vamos a decirlo así. Pero sempre me pareceu un tipo espectacular nesa idea original que tivo Ibáñez de como concibe a Mortadelo e Filemón, de xenio, vamos a dicirlo así, non? Logo xa non me meteréis se quedou desfasado ou non quedou, tal, evidentemente, pois supoño que haberá historias que hai bastante tempo que non leo Mortadelo e Filemón, estou seguro que ahora caigo neles, pois seguramente algunha cousa será lamentable. Outras o mellor non tanto, non o sei, falo ahora mesmo de memoria. Pero bueno, non sei se non veamos por aquí algunha vez, que morreu o ano pasado, non hai tanto como 87 anos, morreu o señor Francisco Ibáñez, o ano pasado, o sea que... Ojalá Nolan faga unha triloxía seria de Mortadelo e Filemón. Ojalá. De verdade, imagínate que cae de darlle ideas a Nolan. No, claro, porque é que falamos antes de seriedade. Nolan pode ser o tipo máis serio do mundo, tipo que di, isto ten que ser serio, rollo de, por favor. Debe ser o alma das festas este fulano. Tenet iba a ser unha cousa de monólogos e lle saiu mal, tío. Faría máis gracia que Mortadelo e Filemón, pois a quen lle podíamos dar Mortadelo e Filemón? A Tarantino. A última película de Tarantino, a 10ª, Mortadelo e Filemón. Mortadelo and Filemón. Pois nada, non sei se queredes comentar algunha historia máis. Como sempre, quedarán mil cousas aquí no tinteiro que vos deixamos a vos para que comentedes nos comentarios. Uau, que léxico que teño. Increíble. Falta de sinónimos, que comentedes por aí nos ocos que coincidades. E nada, señor Rodicio, señora Alba, un placer tervos aquí de novo nestes 4 días. Espero non volver a tardar 4 días de novo, porque esta maniobra vai nos custar anos de vida. E nada, a ver se recuperamos a Pablo pasado,
Pasado, Ah, sí. cuidado. Pablo Cuidado. pasado. Cuidado, para, que acabo de crear un monstruo. Para, que acabo de crear un monstruo, un tropo para nuestro propio consumo interno que no me parece nada. Que vou escribir polo grupo. Necesito escribir Pablo pasado polo grupo, vale? Eso nas viaxes do tempo, non? Bueno, xente, verémonos seguro máis pronto que tarde, porque creo que o de Dune imos querer falalo en profundidade, Sí. fondamente neste agora xa. Por iso vos lo digo. Eu teño esa entrada, as estreas son un puto friki de mierda. E teño esa entrada para Dune 2, creo que é boa excusa actual, traer aquí de volta a historia de Frank Herbert. Vou ter que acabar lendo, que é o peor. Herbert. A ver, sí, Odisea, nos ponemos las pilitas con... La verdad que sí, bueno, vanche pedir unha Moi pasta, caro, supoño, agora. moi caro, moi Carísimo, caro. non? E Estou Sanderson convencido, tamén ya. carísimo. Sí, O sea, supoño que- preguntei. Igual, Berkami, xente, facemos un Berkami. Pero Hostia, non podes, no. o Berkami non é viable. A ver, isto sí que o vou decir, porque No, hai no, xente no, do Baleiro que se puxo... Ai, en serio, se me deixades sí que o Sí, digo. por favor. Sí, Porque por favor. hai seguidores do Baleiro que me escribiron ofrecéndome traducir certas obras e a mí dame moita rabia porque non se dá, ti tes que firmar un contrato de traducción que se axusta a un tempo e tes que pagar un anticipo. E ese anticipo pérdelo se non tes a traducción feita e a marxe está o que vale a traducción en sí. A traducción de Dune vale sobre 12.000 euros para que vos fagades unha idea. Está. Se pagas ben a un traductor, logo tes a opción de explotar xente, etc. En Bodicea pagámoslle ben aos traductores. Pero tamén facemos o un digo. Berkami, tía. Facemos un Berkami Pero de 12.000 Berkami non euros. se pode facer porque ti, no momento en que tes o contrato e o anticipo, tes que levar esa traducción adiante, sí ou sí, porque Claro, senón pero por eso perdes. faz un Berkami para obter a pasta e se non obtes a pasta non firmas o contrato. Claro, pero ti se fas o Berkami e non che dan os dereitos, Devolves o diñeiro. porque claro, pero é que é Está. iso, estás facendo un Berkami ficcional porque primeiro tes que adquirir os dereitos, que non é tan fácil que te A den ver, os Alba, dereitos os da obra. Berkamis moitas veces son de financiación previa. Obtes a financiación e se finalmente non se pode executar porque falta algunha condición, devolves o diñeiro. Devuelves e os xa está. cartos, eso está, sí. Claro. Digo, Non sei, claro, eu como polos idea para o futuro, contratos pareceme porque no contrato Estamos aquí poniendo a Alba nun momento super incómodo. Claro, No, no, a ver, o sea, é que- no. É complicado, porque sabedes que pasa? Que ti traballas a través de axentes, que son os que te poñen en contacto cos propietarios dos dereitos. Se a un propietario se non consegues eses dereitos, os dereitos pódense tardar moito en conseguir. Por exemplo, con Butler está sendo imposible porque o solicitei hai 2 anos. Entón ti podes facer o Berkami e ao mellor conseguir os dereitos, pois iso, 2 anos despois. 2 anos claro, o sea, a promesa que Sí, fas sí. ti igual chega tarde. Bueno, Claro, eu e creo que que hai fas a con xente. ese... Bueno, O sea, non é explícalo. fácil. Entendo que me queredes decir, eu se cadra non me No, estou bueno, explicando eu moi son o ben. primeiro que te anima nas dúas vertentes, é dicir, fai o que queiras ti, que tú, por supostísimo, que é o teu proxecto de tal, pero logo creo que o mellor se lle explicas a xente o que hai, as condicións nas que ti ofreces, quero dicir, o sea, douche este libro, pero non teño nin idea de cando se poderá sair finalmente. Ahora ben, se pasa de X tempo, pois pues, devolverán os cartos, non sei, digo, Literalmente, Claro. Charlie e Maiseu disfrazados de editores. de editores. Claro, é que é bastante cristo, porque aparte iso, Seguro. ti despois se lle fallas, se non sacas a traducción e tal, realmente perde todo o contacto que fixeches cos propietarios dos dereitos, todo iso o a xente non te vai tomar en serio para a seguinte vez. E hai axentes que levan a varios autores, entón o ideal é quedar ben con todos, o sea, que non haxa ningún tipo de gatillazo por aí. E despois os contratos tamén exixen ás veces sobre o traductor certas características, que teña unha certa experiencia en... Quero dicir que ás veces tampouco pode traducir a persoa que se che está ofrecendo que o está facendo maravillosamente ben seguramente e houbo xente que mandou traballos pois iso dos nacidos da néboa e tal que mandou traballos que merecían moito a pena financiar, pero Claro. Sanderson, por exemplo, que hai que pagar de anticipos, monto 3 boadiceas. O sea, de verdade. E compro unha casa. Eu entendo, o sea, isto é máis un tío tan De de moda verdade, que, de verdade, seguro, o que se está seguro, pagando seguro. por Sanderson é unha barbaridade. E eu a min dame un pouco seguro. de medo porque, por exemplo, preguntas a xente sobre Sanderson e eu teño unha amiga que me deu unha resposta que foi brutal, que foi: hai 8 anos que lin The Witcher e recordo de The Witcher moitas cousas e como acaba The Witcher. Hai 3 meses que lin Elantris e non sei como acaba Elantris. Bueno, no,
Cuidado. O de Landris pareceme normal, pero bueno. Cuidado. Se xa como for... Hot take. Hot Claro. take. No, pero a mí Landris é a primeira novela dela, a mí tampouco me seduce nada. Vamos a ver. Porto número 1. Iba a dicir algo, pero non me Llevamos acordo o que. como 10 minutos pechados. Despedida. Xa o sei iso, joder, pero quería ahora apuntar outra cousa. Era Dune, pois non me acordo, tío. Brandon Sanders, pois non nin idea, xa me acordaré, xa vos lo direi. Pechamos aquí o programa, volveremos maior medida dentro dunhas semanas. Sede felices e todo iso. A Buriño. Sí, perdón. Esa... Joder, que vos eran os primeiros baleiros, xente. Era increíble. Nah, pero vamos a agardar para outro momento. A Buriño. Ala, abur. Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter Non sei onde estás Sentado no porche Todo está en paz Eu son o último terrícola Non fun quen de marchar No meu telescopio